que tal? Moi boa tarde, mi madriña, pero xa estabades aí antes de que chegara, eu non? Ou estaba emitindo en directo e non o sabía siquera. Ai, Dios mío. Que puntual é a xente, mi madriña querida. Moi ben, así me gusta. Mirade, eu teño o lume encendido. Teño aquí o meu potiño con... Au, que pela! Manzanilla e orégano, oxe. E que tal, ojo? Como vos vai? Hola, desde o Galiñeiro. Hola, que tal, Cris? Desde Valladolid. Hola, María. Jo, pois encantada de saludarche, María, desde Valladolid, mi madriña. Que lonxe. María, Susanita, desde Vigo. Hola, que tal? Aquí estáme dicindo, vou vos a dicir, porque isto ao mellor, este comentario ao mellor vos non o vedes, pero YouTube estáme dicindo que son a responsable de que vos portedes ben, así que portadevos ben, non faledes cousas cativas, que senón censurannos a cuenta, péchannola e témonos que marchar por onde viñamos. Santa Uxía, moi ben, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde, Pilar, desde Burela, aquí ao ladiño, que supoño, os aquí está un día tan nublado, e tan nublado que é como Londres. O sea, cambiou o vento. Tiñamos vento norte, era vento frío, pero choveu moitísimo de noite, a mares. Choveu sin eito nin dreito. E cambiou o vento. E agora temos vento sur. Entón, claro, hai un choque de temperaturas en riba de nós que non saben que facer e fan vapor de agua. Entón, temos así un día hoxe super nublado. Hola, Alicia. A ver, si vou ir saludando mentre... Ai, que tantos son desde Dios mío. Ana desde Melide, Yolanda desde Valencia. Hola, Yolanda, encantada. Carlos. Hola, Carlos. Dime desde onde, Carlos, porque se non, que non sei. Desde Padrón. Moi ben, engordando o cu no sofá. Pois moi mal. Por que estás tomando logo? Estás tomando chismes de comer así, de engordar? Pois moi mal. Hai que tomar só manzanilla ou un té ou así. Non sei que problema teño e non escoito. Escoitádesme? Ídeme dicindo que ao mellor son eu que non teño o aparato ben. Creo, non vai a ser que non esteu dicindo. Ai, querido, aquí está o meu amigo Pupo, o responsable de que eu teña a miña taxiña aquí. Onde vai a estar? Pupo, está aquí, teño aquí ao meu ladillo, pero como queima tanto, teño que ter separada do que, porque me empaña as gafas e me empañan os chismes, os objetivos e esas cousas. Escoitádesme, non? Alto e claro, vale, pois entón, quen é a que non escoita? María, tes que darlle voz ao teu chisme. Non sei se estás con un teléfono, cun ordenador ou cun así. E se non, seguro que hai como un símbolo de un altavoz e o tes como tachado. Destacho. Dalle como outro clic e xa se desentacha. E depois xa se escoita. Infusión de menta. Moi ben. Escoitasme ben, perfecto. Saúdos, Pupo. Anda, Pilar conoce a Pupo. Que guai, moito me gusta que vos conozades así entre vós. Moi boas tardes. Florentina, encantada de che saludar. Conchi, que me quedou alá arriba desde Vigo. Bueno, que tal, desde Boiro? Miguel, encantada, Miguel. Desde Ourense. Ai, desde Valencia. Las ratonas de la biblioteca, sóname ese nombre, creo que xa teño falado contigo máis veces, porque hai nombres que se me quedan gravados porque me gustan. A min, o nombre de las ratonas de la biblioteca, sóname a xente que está aí entre os libros, e sin facerlle mal, claro, non os roe. Leos. Desde Monforte, Saladina, chamaste Saladina, en serio? Na miña vida escoitei ese nombre, pareceme super bonitísimo, pareceme musical, Saladina, pero nunca escoitei, non sei se é o teu nombre ou se te faz chamar así, como eu me chamo Nusca, ti Saladina, pero bueno, desde Ribadavia, fol en concerto, a min o folk xa me vai a molar, teño que mirar eu despois esa página de folk en directo, porque seguro que non é que se chama así, é que ten unha página que se chama folk en directo. Se en gallego, mellor, claro.
o noso folk. Desde Zurich, Carmen, mi madre, que lonxe, que a min pareceme super lonxe, pareceme tan lonxe que aínda hoxe en día se me atraganta pensar que a xente desde o outro lado do mundo ou desde o outro lado da parte de arriba ou da parte que se me vexa, non sei, nunca son consciente da cantidad tan grande de xente que mira os vídeos. E depois pásame estas cousas que me saludan desde Zurich e mira, son internacional e lévame, as redes sociales lévame de paseo. Bueno, que calor teño, esperade, voulle cerrar un tiro aí a chisma porque moito calor, Dios mío, faime moito calor, a ver se agora non teño tanto calor. Bueno, que tal vos vai? Escoita ben, perfecto. Que tal os pitiños? Ai, Dios mío. Eu vou vos dicir unha cousa, non vos quería aburrir co tema pitiños, pero preparádevos, porque veñen curvas, quero dicir. Eu é que vou xunto aos pitos e estou seguido. Ai. É que fan monadas, fan cucadas. Eu sei que despois, dentro de 15 días, xa van a ser grandes, e xa non van a ser tantas monadas cucadas. E depois xa ao millor xa non me los enseño tanto, pero estes 15 días. E cando empece a poder soltalos, cando estea o tempo, é que empecen a escaravellar que as súas patiñas a fazer así para buscar bichiños. Bueno, pois vaille super genial, estou moi contenta, porque mirade vos, pero bueno, que eu son así, que lle vou facer. Eu cando era pequena, vivín nunha casa, o sea, na miña casa, había como, non sei, pero podía chegar a haber 50 porcos e porcas e porquiños, ao mesmo tempo que tiñamos pois unha duxa de vacas e 2 puchos, e tiñamos ovellas e cabusas, e ao mesmo tempo tiñamos, eu non sei, pero centos de jaliñas e de quicos por todos os lados, e criaban solos, non había que telos en conta para nada, e tiñamos tamén pavos, tiñamos unha chea de bichos. Eu nacín vendo nacer outras criaturas, quero dicir, esa sempre me gustou, esa para mí, esa sempre foi unha pasión de dicir, ai Dios, que cousa tan bonita, mas pásame o mismo que co das redes sociales, non? Que non son consciente da xente que hasta onde teño alcance, porque me parece estratosférico, como di o meu amigo Pupo, que a xente me vexa os vídeos desde tantísimos lugares diferentes. É de Sudamérica. De Sudamérica é o segundo país onde máis se me ve. Argentina, Ecuador, Costa Rica, Perú, Bolivia. E a mí pareceme increíble. E, por certo, non hai unha queixa dali de que falen gallego. As queixas suele ser de xente que vive aquí en Galicia. Bueno, en España. E, bueno, o que iba, que na miña casa, pois sempre naceron bichos, non? Animales. E eu, pois desde pequeniña, vin como nacía todo. Puchos, todo. Porcos e todo. Pero, non sei, estes son os primeiros que eu teño. Eu non forxín a situación, o sea, foi algo que non busquín, foi algo que chegou el solo, porque a galiña decideu que era o momento axeitado para coller e xuntar os ovos todos do galiñeiro e meterlos debaixo dela. Eu non fixen nada. O único que fixen foi, cando a vin deitada, e non facía máis que coller ovos, todos os días coller ovos, e dixo, a rechispa, se non lle van a coller os ovos debaixo dela. E o que fixen foi, disculpas, apartala para que non seguira collendo os ovos das outras galiñas e a partina por outro lado, pero ela podía salir do seu iniño que lle puxen. Entón, a situación non foi buscada por min, quero dicir, e os seren os primeiros pitiños que teño eu en por min, sabes, joder, pois, fíxome unha ilusión tremenda. E sábelos nacer, non? Despois de toda a xente negativa, Dios mío, que me escribeu por todos os lados, que eran persoas expertas en ter pitos e pitas e jaliñas chocando e así, moita xente díxome, non te fagas ilusión, non che vai ir arriba porque estamos no inverno, porque as jaliñas no inverno non chocan, porque os pitos necesitan bombilla para que tal, porque... Eu pensei, mira,
Eu de pitos non entendo moito, pero se a galiña decide que é o momento axeitado para deitarse a incubar ovos, quen son eu para dicirlle a unha galiña o que ten que facer? Ni se me ocurre, vaya. E a intervención humana en cousas destas non ten sentido. Eu non o vexo. Entón, eu deixín que a galiña fixera o que lle dera a gana. Claro, colleu ovos demais. Ela empezou a coller como unha jalupina, cada vez que algunha galiña puña ovo, ela todo para dentro, todo para dentro. Eu penso que ao final, sei se non colleu 12 ou 14 ovos, non podía con tantos. Entonces, claro, non saliron. Algúns estaban jolios de todo, imaginadevos 20 días aí ao caloriño, fixaron tortilla francesa podrida. Pois non saliron, pero os que tiñan que estar de salir, pois saliron. E a mí fai unha ilusión tremenda, así que preparádevos, porque con todo isto quero vos dicir que vai haber pitos aínda para rato, sabes? Agora, porque está moi mal tempo e vos está un día nubladísimo, nubladísimo. Pero en canto quente unha raioliña de sol, vounos a poñer en fora. Doulle permiso ao galo? Non sei, o galo nunca pide permiso para entrar, é moi listo el, pero bueno, que lle vamos a facer? Non vos enfadedes que en calquera idioma nos entendemos, para iso temos as mans, é verdad, pero non se enfadou ninguén, non? Estades todos ben? Agitouseme o galiñeiro aquí? Non, vale. Carai, túa nai tuvo vacas, túa nai tuvo vacas. Carai, se non tuvemos. Cando eu era pequena, se che digo, debíamos de ter, pois, chegamos a ter, eu penso que unhas 12 vacas, ben. O meu traballo era chegar da escuela, cando chegábamos da escuela pola tarde, e sacar as vacas. Era coller as vacas, levábamos, algunhas había que leválas así unhas ou outras amarradas, as outras iban soltas, e eu non sei, non me explico de onde sacaban o GPS que elas sabían para que leira tiñan que ir. Elas sabían, e había unha que se chamaba Morena, como a min, a miña moreniña, que me acordo dela, ainda a teño aquí entalada no meu pensar, unha vaquiña moi velliña, xa non tiña un corno e o outro corno, en vez de telo así, tiño así, carabaixo xa. Era desas vaquiñas que son blancas e negras, moi leiteira ela, e ela sempre iba en diante. E máis, non había unha vaca que se atrevera a adiantala, nunca. Deixaban que a Morena fora en diante, e ela era a que dirigía o rebaño, pero é que isto xa a naturaleza en por si xa sabe facelo. E iba a Morena, eu máis meus irmáns ou así, íbamos para a leira con elas, e tiñamos que estar con elas hasta ben caída a noite, que chegábamos á casa, e esas vacas habías que muxir, e despois de muxilas, vendíase o leite por toda a parroquia, levábase a outros sitios e así, pero producíase leite na miña casa para vender, non todo o mundo tiña na miña casa, si a miña casa foi unha casa de labranza, e por iso estou moi afeita a estas cousas. Cando nacían puchos, cando nacían ovelliñas, cando nacían pitos, que eu teño estado horas e horas sentada ao lado do pé da galiña cando vía que lle empezaban a nacer os pitos, e collía os oviños e lle empezaba a quitar a casca de arredor para axudarlle ao pito a nacer. Depois tamén gustaba moito coller ao pitiño recién nacido, salen moi mollados, entón collía así o pitiño e poñía así aquí, soplavalle o alento, dáballe caloriño para lle sudar a galiña, pensaba eu, o que pasa que me gustaba. E poñía así o pitiño, hasta que era esponjoso, e botaba horas e horas que galiña, quero dicir. Nosquiña, cal é a diferencia entre abonar e fertilizar? Teño un vídeo, María, que che vai a ir genial, que como lle chamo, abonos fertilizantes caseiros. E neso, e aí falo ben de todo. A ver, fertilizas para que a terra, a rasgos generales, tes que mirar o vídeo, porque é algo que non se pode explicar en 2 segundos. Fertilizas para que a terra sea máis fértil, porque a túa terra, posiblemente, xa teña todos os nutrientes que necesita. E ti, ao mellor, plantas unha planta e dis, pois, non medra, non lle vai ben. E ao mellor só fai falta activar esa terra. Como? Pois depende da carencia que teña, non? Pero pode ser, por exemplo, falta de humedad. As plantas absorben os nutrientes da terra para así, se hai humedad. É imposible que unha planta en secano sea capaz de absorber nada.
porque as raíces o que fan é absorber agua e a través da agua que son capaces de absorber, absorben con ela os nutrientes que hai na terra. Claro, podes ter a terra fértil e que a planta non vai arriba. E ao mellor eso necesitas activación. Unha maneira de activala, por exemplo, é aportándolle sempre compost ou humus de lombriz, porque xa fai que a terra que espabile, como que a terra está adormilada e iso fai na espabilar. Iso é fertilizar. Cando queres abonar, se é un abono como máis específico, ti, por exemplo, dis, pois esta terra ten falta de, non sei, de calcio ou de nitrógeno, pois voulle botar estércol de vaca ou de galiña ou de ovella ou de cabalo, non? Estércol. E o que estás é botándolle un abono como específico para que teña nitrógeno a terra, non? A grandes rasgos. Fertilizar é poñer a terra para que estea fértil e non necesariamente botándolle abono, non necesariamente botándolle ningún aporte vitamínico. Ao mellor, aportándolle a humedade necesaria, non así toda nun día, sino cada día un pouquiño de agua, se consigues que a terra sea fértil, porque ao mellor xa ten os componentes todos que necesita, só que lle fai falta a humedade relativa, continua, digamos, para que a planta sea capaz de absorber a fertilidade que ten a terra xa en por sí. Pero, María, tareas pendientes, tens que mirar o vídeo ese de fertilizantes que fixen. Vamos a ver, Xurxo. Ola, Xurxo, moito me gusta ver tamén que hai aquí chavales. A única canle, a túa canle ten un valor engadido da comunicación en lingua galega. Aportas ti e outra xente como a ti máis polo idioma da terra que a Secretaría Xeral de Política Lingüística. O que pasa que sabes que pasa, Xurxo, que hai moitísima xente intolerantes ao gallego, xa en por sí se lle produce urticaria ao gallego en calquera das súas extensións. Pero hai moitísima xente que non entende que non hai nada. Eu estaba cursando o 7º de GB cando se estableceu o idioma gallego, o sea, que se lle dou a categoría de idioma, non? Existía, pero resulta que para ser idioma ten que ter unhas características, entre elas ten que ter un dicionario, ten que ter, bueno, pois eso. Cando se estableceu a lingua, tuveron que coller unhas palabras para facer como un idioma normativo. Vamos a dicir que é como, esta é a norma, non? Entón, colleron aquelas palabras para que todos nos comunicásemos en un idioma normativo, como para que fora máis común, non? Pero de todo o mundo é sabido que en todos os idiomas hai como varias palabras para referirse a unha mesma cousa. E o gallego, en iso, é riquísimo, en palabras diferentes para definir a mesma cousa, non? Ou en ditos, non? Temos moitos ditos tamén que se os traduces a outro idioma, ao castelán, por exemplo, perden o significado, non teñen o significado que ten para nós. Ese tipo de palabras non a podían recoller en ese dicionario para establecer a lingua como normativa, non? Pero todas esas palabras son igual de válidas, igual. Tamén hai outra cousa que Galicia, dependendo da zona onde se viva, divídese de arriba para baixo, imaginadevos o mapa de Galicia, non? Que é como un cuadrado, divídese en 3 bloques, oriental, central e occidental. A zona occidental, na parte sur, que é onde vivo eu, máis ben o que abarca todo as rías gallegas, temos geada, seseo explosivo e o cheísmo tamén. E son maneiras de falar que moita xente non entende. Aos que lle dá urticaria ao gallego, xa lle dá todo. Pero aínda encima que nos escoiten falar con seseo e con geada ou con cheísmo, repatíalle as tripas. Non me caeras cousas solas, Dios mío, xa hai malos vibracións por aquí. Bueno, pois, eso, entonces, hai xente que non sabe respetar, ou non entende, ou porque lle falta información, ou porque non quere, simplemente ás veces é porque non se quere, que as maneiras de falar
de cada bloque de Galicia son tan válidas como o normativo. O que pasa é que había que coller unha palabra ou dúas para definir taza, por exemplo, pero as outras son válidas tamén para falar. Que pasa? Que se nos queremos facer entender en un que está xa establecido como normativo, pois usamos o normativo. Pero eu, desde logo, non vou deixar de falar ca miña maneira de falar, porque senón pérdese. Eu, non sei, se traballar en un sitio pois cara ao público, ou non sei, imagínate nunha consellería ou algo así, ou na televisión de Galicia ou algo así, que me dixeran, no, tens que falar o normativo, pois teria que falar, que tamén sei, e podo, pero non quero nesta ocasión, porque o canle é meu, penso que é a maneira de poder divulgar a miña maneira de falar, que se manteña no tempo todos os anos que sexa posible. Eu sei que está condenado a morrer. A ver, o noso idioma, non sei, ou moito ten que cambiar o conto, ou se non está condenado a morrer pola trayectoria que está levando. Pero, pola miña parte, vou intentar que a miña maneira de falar, o meu xeito, a miña geada e o meu seseo se manteña no tempo, polo menos mentre eu estea aquí, no meu canle, xa dixo, cada un pode facer o que queira, pode falar. Ora, o que me parece así un pouco extraño, raro, é que me repetía un pouco as tripas, é que me veñan dicir ao meu canal, ou que me veñan dicir ao meu perfil de Facebook ou así, con insultos. Fala castellano, habla castellano. Insulto, me avergüenzo de ser gallega. Marcha, coño, marcha. O que pasa que a prova tamén teno duro, porque o apellido era gallego, Entón, iso sí que vai acompañala toda a vida. Ou renegar das súas raíces, que marche, non sei, para outro sitio onde lle dea menos apuro, entendes, as súas raíces ou así. Bueno, menudo lío vos botín. Xa falamos dos pitos e xa falamos do idioma. Gracias, Xurxo, por introducir isto, porque a mí como me tiren da lengua tamén, válgame Dios. A ver, hai mi madre que mande de aquele sabía, estaba aí quietiño, xa me parecía a mí moito. Hola, boa tarde, eu non estudiei gallego, cando eu fui á escola non se podía falar gallego, é terrible, sí, é verdad, sí, é verdad. Entón, claro, a moita xente quedoulle o deje de falar o castellano porque unha que era o que había que falar fora da casa, porque o gallego quedou relevado como un ámbito privado, e iso foi o que fixo que o gallego aínda hoxe en día arrastre a penuria de ser considerado un idioma de baturros, porque como estaba relegado ao ámbito familiar e non se podía usar en ningún sitio, pois hasta os que iban á misa tiñan que aprender tuveron que aprender antes do cara al sol, tuveron que aprender o Padre Nuestro en castellano tamén. Pero, bueno, tempos calabán, deixémolos ir. Dios lo teña na gloria. Hola, Angie. Hola, Nusca, que ganas tiña de verte. Canto me gustou ver a Ledicia de Loló con súa feuciña nova. Que miña nai che si dixi, miña nai, para empezar, non quere que lle regales nada. E máis enfádase. Non lle gustan as sorpresas porque non sabes reaccionar a elas. Non lle gustan os regalos porque, ainda que lle gusten, como non sabe reaccionar, pensa que os demais vamos a pensar que non lo aprecia, pensa que vamos a pensar que non lle gustou, porque non sabe reaccionar. Ven de outros mundos nos que non se facía eso, entón se aprobe, non lle gustan os regalos, non lle gustan. Pero non sei cantos meses me levaba a dicir, faime falta un fousiño, Sergio, pero para que che fai falta un fousiño, mamá? Se eu xa lle paso a máquina, corto lle a erva a todo, máis quedame cortadiña, ben e tal. Pois eu quero un fousiño. Pois eu que cajo na conacha. Pois vouche comprar un fousiño. Iso foi o porqué lle comprei un fousiño. Pero, bueno, a prova quedou toda contenta, co seu fousiño, mas e de lá ver, é que a verdad que agora no inverno a erva non medra moito, xa a tiña cortada. No inverno non crece a erva, pero xa vos enseñarei como traballa a miña nai co fousiño. É como unha máquina. Sin, xa sabedes que a miña nai non lle doi o riñón, bueno, non lle doen osos nincúns. Ela sempre di que non sabe onde ten o riñón e tampouco non sabe o que é o dolor de osos.
ela non o sabe. Que máis? A ver, hola, boas tardes a todos, perdón por chegar tarde, perdonámosche. Non se pide perdón, pídese disculpas. O do perdón inventaron outra xente que non ten cabida aquí agora. Miña mamá está atenta e di verme. De verme. Non entendín. Miña mamá está atenta e di verme. Perdínme seguro que algo que estaba dicindo por aí. Alicia, Alicia Fariña, que bonito. A mí me avergüenza que de niña, que me escapa, me quitaron de hablarlo, ves? Bueno, pero Alicia, sempre podes intentar volver a falalo, aínda que sea. Eu sei que ten que dar un pouco de vergonza, porque é o mismo que me pasa a min, por exemplo, falando castellano, iba a dicir, saber sei, por suposto que sei falar en castellano. Ao mellor hai palabras que teño que pensar un pouco porque en gallego salenme de seu, pero en castellano posiblemente as teña que pensar. Pero un pouquiño de corte dame. Me dá hablar el castellano, porque es que non tengo a soltura necesaria como para hablarlo, entón supoño que as que falades castellano tamén vos dará un pouquiño de corte falar en gallego. Pero intentadio, por favor, temos que ser moitos. Eres unha artista de Lucía. Home, claro, Elena Alonso, eres tan importante que tes haters. Pois agora definideme a palabra hater, porque non sei o que é. Anda! Sabedes que? É a primeira vez que pasamos de 100 personas en directo aí do outro lado, así que mi madriña querida está toda contenta. Sempre somos sobre 90 ou así. Que sepades todas as que estades agora... Que pelos! Que sepades que todas as persoas que estades aquí agora que ten que haber por aí algo que pon así e que se clica aí e que se dá me gusta. Eso axúdame moito no canal, porque a vos non vos costa nada, non vos van a cobrar por darlle a me gusta, porque son de 107 personas mirando e só 40 me gustas, e iso non pode ser, Aquí me gusta a dar de todo o mundo, que eso non costa cartos. Hola, me saluda, soy Asier. Hola, Asier, claro que te saludo. É porque pon Ana o teu perfil, hai que cambiar os nombres. Despois, vedesme pola calle e preguntadesme. Non me conoces, que sempre che falo. Pois non sei, pero se me facedes como a Asier, que é Asier, e de nombre pon Ana, pois chungo, Así eu non reconozo a xente pola calle, é imposible, dios mío. Lo intento con mis amigas. Moi ben, Alicia, perfecto. Hastes son los que odian. Vale, bueno, pois eso é bo. Supoño. Ten que haber de todo, En Valencia nos pasou igual que nos quitaron de hablar valenciano. Mira ti, claro que sí. E todos a falar castellano. Hola desde Oviedo, hola Julia. Encantada. Cando é mellor insertar? En menguante ou en creciente? Mira, o tempo de insertar é casi en calquera momento. Eu sempre que inserto intento facer 2 na mesma rama, por si un me falla. E se falla, para o mes seguinte se corto por debaixo e volvo a insertar. Pero supónse que o importante é cando recolles a puja que vas a insertar, o cacho de ramiña que vas a insertar, é mellor que sea na creciente, porque se facemos caso ou queremos facer caso do que influye a luna nas plantas, na creciente supónse que a salvia vai cara arriba. É que está nas ramas de arriba. Entón, canto máis vida teña a ramiña que quitas para insertar, mellor lle vai a ir. Agora, o momento de insertar, pois, non sei, dá un pouco igual. Ti, cando colles a puja, mellor que sea na creciente. E despois, o de que sea menguante ou non, porque hai que enjarda as pujas, que nas jarda uns días antes de insertar. Eu faco directamente, a non ser que máis dean ou así, que ás veces olvídase malí ou tal, e inserto cando podo. Boa tarde, dime Hortinovata. Costábame ler o nombre, pero mola. Eu tamén son Hortinovata, youtuber novata tamén. Boa tarde, a min pareceme que fale como se fale o galego, hai que seguir falando a nosa lingua. A moita honra, claro que sí.
Os meus netos 8 ou 5 fálano, aínda que na escola falen castelán. Iso é porque na casa lle falades ben o gallego. Iso tamén está moi guai. Nusquiña, eu primeiro que fago, dar o like. Bien. De feito funciona porque sai 76 likes. Eso lo vi a 40. Así que muchísimas gracias por darlle... Non costa nada, non? E así tamén vexo que o que estades vendo vos gusta, que ao mellor estades aí, marchades, e ven outra xente, eu penso que son de 100 personas desde o principio, e resulta que ides indo e vindo, e non somos tantos. Bueno, pois, a ver, que pregunta por aí temos? Que pregunta me dicides? Que taza tan chula, las ratonas de la biblioteca? Pois claro que o é. Esta taza é personalizada, ademais. Ves? E pon Nusca. E máis pon o nombre do meu amigo, Pupo, que sempre di, hai que ir indo, hai que ir marchando. Unha taza, artesanía gallega pura e dura, pero feita solo para min. Hola, eu xa lle tiña dado o dedillo para arriba. Así me gusta, Eugenia, perdón. Fernando, pues soy Guinda. E tú me ves como Fernando. Non sei cambiarlo, pero o importante é oírche. Claro que sí. Pero claro, eu entón non son capaz de diferenciar a ver, que para mí son moitísima xente, eu ás veces non sei como dou afeito nin sequera a darlle a me gusta a todo o que escribides, vou no lendo e voulle dando a me gusta porque non teño tempo a contestar a todo o mundo, leva moito tempo, ademais trastornache a cabeza ter que estar a contestar así a todo o mundo, si falando escribira ben ou así, ao mellor, pero para mí son moitísima xente. Entón, a ver, Loli Alonso, que pasa que está a chorar? Chousa, as galiñas que me comen os ovos. Pois algún problema teñen esas galiñas, teñen. Galiñas se comen os ovos, a ver, unha porque pode ter o vicio, pero teñen o vicio por algún motivo. Entón, non poden ter falta de calcio, iso unha. Ou vas a algún sitio onde haba cascas de berberecho, mexillón, sabes? Cascas que estean ben trituradas, que llas podes botar, areia da playa que non se pode coller, pero si ao sacudires os zapatos dires á playa pasear, esa area tamén lle vai ben. Teñen que ter diferentes tipos de alimentación, non sei que lle botas ti, pero se solo lle botas pienso, solo co pienso... Eu non considero que estean ben alimentadas. Hai que botar todos os días, cada día, verdura fresca. Quen di verdura, calquera tipo de verde, porque eu, por exemplo, vou á miña horta coller rabisas para botarlle ao caldo e todo o que lle quito vello das rabisas, colgollo, que tamén lle gusta. E se non, erva, cortar unha pouca erva e botarlle erva. Ou soltalas para que coman elas un pouco de todo. Necesitan tamén proteína. Se as soltas, se van a comer bichiños. Que máis? Eu agora no inverno, non todos os días, porque non me dá a vida, pero de vez en cando, fagolle jaldrumada. A jaldrumada faiselle así aos animales, tamén se lle fai para os puchos, e para as vacas, e para os porcos, e para todo. Bueno, unha jaldrumada é coser en agua, pois tonas de patacas, ou os cañotos de haber limpado, por exemplo, verdura, sabes, un repolo, o cañoto do brécolo ou da coliflor que cosestes para ti, pero eso tamén botarlo á agua. E despois de que estea cosida as tonas de patacas, que a verdura que teñas por ali, picadiño así miúdo, deixalo ferver un pouco, e antes de que enfríe a agua, non fervendo de todo, pero antes de que enfríe a agua, pois botarlle un puñado ou de fariña de millo, ou de... non sei, un puñado de arroz, por exemplo, un puñado de lentejos, algo que lle axude a espesar, non? Non deberías abusar moito do pan reseso, pero se non tes, e tes pan reseso, botarlle a esa agua que cosestes tonas de patacas, botarlle tamén un pouco pan reseso. E antes de que enfríe, xusto antes de que enfríe, cando estea ainda quentiño, que non se queimen, pero cando estea así, botarlle as galiñas, porque comen iso quentiño e iso axúdalles moito tamén a ter o corpo máis quentiño, a soportar as altas temperaturas, é como a nós. Son seres de sangre caliente e necesitan cousiña quente tamén. Eu fagolle a jaldrumada. E se teñen a diario comida variada para que non se aburran sempre, non sei, sempre solo pienso, por exemplo, ou sempre solo millo ou así,
non che teñen por que comer os ovos, Así que, se o ovo está duro non o comen, vai así non o comen. Peteiro vai así non o comen. Se teñen fame vai así comen. María del Carmen Serrano, hola, boa tarde. Hoxe sí que cheguei ao directo. Bien! Moi boa tarde. Desde onde nos miras? Porque así sabémolo, que aquí a xente de aquí é moi curiosa, Pois yo creo que cada vez se habla máis. Mi hijo lo habla cando va de vacaciones. Merce, pois ojalá fose así, de verdad, pero é que eu non sei, eu escoitando aos nosos dirigentes políticos ás veces vexo que canto máis o podan tapar, pois non sei, penso que é mellor. Bueno, José Luís dinos, miña nai sacáballe a pebida, unha cousa que tiñan debaixo da lingua. Ai, miñas probes! Quitabanlle algo que tiñan. Ai, pobres, ai, eu non fago, xa como unha castración a pebida. Eu nunca escoitei, tamén a verdad, se a dite, eu nunca escoitei iso. Dende a Laracha, moi ben, Mari Carmen, sempre, cando saludes di de onde, porque senón non nos enteramos de onde estamos falando. Dinos, Alicia, nunca dejes de hablar, cada vez yo creo que se está máis de moda. Mira los catalanes como hablan catalán, los vascos. Sí, é verdad, a ver, está na nosa man. Non van a vir, que sí que hai xente que o fai, que é neofalante, que para min teñen un mérito increíble, xente que na súa vida falou gallego e que agora fala gallego porque lle gusta ou porque o ten como segundo, terceiro ou cuarto idioma ou o que queira. Esa xente para min, chapó, toda a miña admiración. Pero está nas nosas mans que se siga falando. Dinos que bota penso, verdura, pan, están soltas, caracoles, moi ben, e tamén dente de león. Eu dente de león tamén o como eu. O outro día vamos a contar unha curiosidade, ahora que me acaba de decir Loli Alonso, o do dente de león, que ao mellor non o sabedes. Eu, por norma general, non me gusta darvos consellos á xente así, a lo loco, sobre a utilización de plantas que temos nas beiras dos camiños, non? Digamos. Por que? Porque hai xente que se non espera ao final do vídeo, eu ao mellor dixos, o dente de león é unha cousa maravillosa, buísima, tal. E hai xente que se di, se o di Nusca, eu fagolle caso, porque o que di Nusca vai a misa. E se non esperan a mirar o final do vídeo. E ao mellor, ao final do vídeo explico as contraproducións que pode ter tomar esa planta. Porque hai plantas que son moi boas, pero non para todo o mundo, ou ao mellor ti xa estás tomando un medicamento que xa che está nivelando, pois, non sei, que che nivele a astringencia, por exemplo, e tomas unha planta que é astringente, vas a entupir, sabes? Ou recomendo-vos unha planta que é drenante e que é moi boa para o sistema linfático porque che fai perder densidade de acumulación de líquidos, pero vamos a ver, esa estás tomando algo para eso, entón non podes abusar de tomar cousas diferentes para a mesma cousa. E hai xente que, como non acaba de ver os vídeos, é como o dixo Nusca, xa se pon a tomar esa cousa. Por iso a mí non me gusta recomendalas. Pero, bueno, vou a contar que o outro día estaba nunha tienda de agraria e había un chisme ali pousado para vender e mentre estaba esperando, miren así, eu, ai, vaya por Dios, non habería outra erva para lle poñer. Estaba a botella do líquido e poñía, como se chaman os líquidos para queimar as ervas? Herbicida, poñía herbicida para hierbas malas e poñía abaixo a foto dun dente de león. O dente de león é unha erva mala. A ver, eu me imagino que haberá xente a que lle poda facer daño o dente de león, como pode haber xente que lle fai mal a manzanilla, como pode haber xente que non pode comer masáns. Iso, como hai xente que non pode beber agua. Iso, o sea, sempre vai haber excepcións. Pero dicir que o dente de león e lá non tiñan outra erva para poñer, silveiras, por exemplo, que ainda lle comemos as amoras tamén.
Pero poñer outra erva para vender un herbicida, por Dios. Que non había ervas malas para poñer que puxeron o dente de león. O dente de león é buenísimo para miles de cousas, aparte está riquísimo. E pódese comer cru, incluso. Eu teño na horta, entre lechuga e lechuga, planto dentes de león. Porque fago como a lechuga, a ver, hai veces que eu a lechuga apaño o ollo todo, porque ao mellor somos máis, ou imos a comer, ou vou comer lechuga, ou quito o ollo para plantar outro novo, pero, se non, eu as lechugas, se son desas de abrir, non das que teñen o olliño pechado, non se pode, pero as que son de abrir, se só é unha ensalada para min, por exemplo, pois collo só 4 ou 5 follas de lechuga. Xa me chega, deixo a lechuga ali plantada. E de paso tamén collo unhas cuantas follas de dente de león e tamén outras de espinaca e fago unha ensalada, digamos, variada. E o dente de león non vos recomendo nunca collelo da beira dos camiños, porque na beira dos camiños non se sabe quen lle mexou, se lle cagou un can encima, depois ven a chuvia e lavouno ligeramente, ou se ten algún produto que alguén lle cuspeu en si, eu que sei. Eu do camiño non, pero aseguradevos primeiro de que podedes tomar, iso para empezar. Que depois non dixades diso, nusca, fíxome mal. E despois, colledeo da beira dos camiños e plantadeo na horta. Mira, o dente de león, aparte de ser bo para que se pode comer, que é comestible, que se pode tomar en infusións e que é bo para moitísimas cousas que nos vai a favorecer moito no noso corpo, aparte, tamén é un excelente limpiador de oxígeno do aire, do aire que respiramos. E tanto é así, do aire que respiramos e a terra que ten debaixo volve a limpa de metales pesados e de cousas dañinas que teña e transforma esa terra onde vive, transforma. De feito, hai unha maneira de saber se ese terreno no que está nascendo está limpando ou se está o terreno limpo, porque o dente de león, cando ves, non sei se sabedes cal é a planta, pero, bueno, é así dentada, se lle das a volta, ten un nervio único e dese nervio parten outras follas, por debaixo o nervio é un pouquiño son rosadiño, tirando así como a entre morado e un pouquiño castaño, bueno, supoño que si, se non, ides vos despois a Google e preguntadeslle como é o diente de león. Pois o diente de león, cando vedes na beira dos camiños, se está moi, moi, moi pegado ao chan, moi pegado, o sea, que está este o chan, e o dente de león cas súas follas está pegadísimo ao chan, ese dente de león nese momento está limpiando de cousas malas e transformando esa terra en terra boa, terra fértil, todo o cacho que está aí aquelando, porque ademais o dente de león ten unha raíz importante, fai ese traballo de limpar todo. E cando xa non ten nada que limpar nese terreno, porque ese terreno xa está ben e fértil e todo, o que fai é levantar as follas para arriba, e fai unhas follas grandes, bonitas, grandes, pois ao mellor de 20 centímetros ou así, grandes e bonitas e carnosas e crujientes e así. É o caso de cando o levas pa a horta. Ti colles un dente de león na beira do camiño e pode ser un dente de león pequeniño, pejadiño ao chan, que che costa arrancalo porque ao mellor ainda lle rompa a raíz, porque é como unha zanahoria, sabes, que vai a menos, é profundísimo, fai como tipo a verdolaga e a lavase, así, dese tipo de plantas que teñen unha raíz sola. Bueno, despois teñen as raíces secundarias, pero a raíz principal é moi grande. E ao arrancala pode che romper, non pasa nada, prende ben, plántala no medio, entre lechuga e lechuga, non lle vai a facer daño ningún ás lechugas, probadia. A mí gústame bastante mellor o dente de león que a rúcula, por exemplo. A rúcula, máis tamén a tuve plantada, pero deixei de plantala porque se me fai moi fuerte. É verdad que se fago unha ensalada mixta e lle meto así moitos tipos de cousas que teño na horta, porque eu sonche moito de comer ervas, pois é verdad que unhas follas de rúcula gústame encontrala de vez en cando na ensalada, pero non que sea casi todo rúcula, a parte que non é moi digestiva. E o dente de león si gústame bastante máis. Bueno, a ver, mi Mac, para tanto nos dou o dente de león. Que máis? A ver, hola, buenas tardes, de lluvioso día desde Madrid. Hola, María Luz, que guai desde Madrid. Eres gallega ou eres de Madrid de toda a vida
entendes ben o gallego. Eso sí que me gusta, léelo, porque me fai sentir ben que haba xente que Soli desde Ferrol, moi boa tarde. A miña nai tamén, que non sei o que me quere dicir Carmen Nieto. Diente de León, de acordo contigo. Gracias. Mercé, desde Asturias. Non sei que planta é Diente de León, pero luego busco. Igual al verla la reconozco. Mira, Mercé, no verán, durante todo o verán, bueno, hasta o otoño tamén, é moi fácil de reconocer, moi fácil, porque é esa planta que todas e todas sabemos cal é, que é como unha variña que arriba ten un pompón, e que estou segurísima que das 107 personas que estades aquí agora mismo, en algún momento da vosa vida, collestedes un dente de león e lle soplaste despedindo un deseo. A que sí? A que agora sabes cal é o dente de león? Estou segurísima que así telo que saber. Que pasa? Que no verán é máis fácil de reconocer. Coidado, que hai outras plantas que florecen da mesma maneira que o dente de león. Pero, bueno, por eso non vos fiedes. Mirad en internet e se eso mandadesme a min unha foto a través de Facebook ou de Instagram, que aquí non deixa mandar fotos, eu digo se eu non é. Hai que ter en conta, non sei, nada, dúas cousas para reconocela ben e que non te confundas cas outras que florecen, digamos, igual, pero o pompón ese que é así grande que lle soplamos, estou segura que todo o mundo lle soplou algunha vez a un dente de león. María Jesús Bello, hola, Nusca, tesme que dicir de onde eres, María Jesús Bello, Tojo ou Toxo, que se non sabemos de onde eres, desde a estrada. Non é moi agrio. Agrio non. Agrio para nada. Agrio é un limón, por exemplo. O dente de león, pois ten ese sabor característico. Pero mira, vouche dicir unha cousa. É o mesmo que se ti comes... Probaste algunha vez a comer un dente de allo así? Pica que ten a rabia. Se é un allo, un dente de allo que está fresquiño, cuidado, que che deixa a lengua, ten un picor importante. E dis ti, se por primeira vez na túa vida probaras un allo así, crudo e el solo así, dirías, rechazo totalmente, non me gusta o allo. O dente de león, pois, igual, ao mellor solo non che gusta, pero na ensalada mesclado ese sabor, dis ti, quedalle moi ben, sabes? É como comer unha cebola cruda, ao mellor comer unha cebola cruda así non che mola nada, pero, sin embargo, uns cachiños de cebola na ensalada e de vez en cando encontrar ese cachiño de cebola crujiente con ese sabor a cebola, molache máis. Entón, pois, o dente de león pasalle como a todo. Ten ese sabor que é característico e especial del, mezclado na ensalada queda genial. Dinos Alicia, diante de león é unha planta que se parece a las lechugas, hecha unha flor amarilla que despois, bueno, eso, que non se parece á lechuga para nada, porque as lechugas teñen unha folla máis ben como a forma da miña man, non? Todo o mundo sabe como é unha folla dunha lechuga, pero o dente de león, ai, Dios mío, vou dibujar malamente unha folla de dente de león. Mais ou menos é así. Bueno, máis ou menos non está ben dibuixada, pero non se parece para nada a unha lechuga, nin se parece para nada a unha folla de lechuga. Pero se ao mellor Alicia se refiere a que se parece ás lechugas porque se pode comer como unha lechuga, pois tamén tal. É diurético, por suposto, claro que sí. Amargo sí que pode ser. Agrio non. Amargo, bueno, depende. Eu que sei, hai paladares e paladares. Hai paladares que soportan mellor o agrio e o amargo. A min resulta máis agradable. Pero, bueno, nós xogábamos a soplar e dixíamos, jalou jaliña. E cal era o que si soplabas e salían todos, que era jalo, ou como era o chiste, o conto, non? Contanos, que a min esas cousiñas folclóricas gallegas me encantan moito, porque eso sí que non o sabía, eu nunca dixen jalo jaliña, eu facía así, soplaba e pedía un deseo con toda a intensidade do mundo mundial, e soplaba porque se tiñan que ir todos os chismes, non che podía quedar ningún, senón o deseo non se concedía. Entón soplaba con toda a forza do mundo, hasta hiperventilaba, depois mareábame, pero non me importa. O importante de verdad é que lle saliran todas as chismas ao dente de león para que se cumplira o deseo que estaba pedindo. Iso era o máis importante do mundo. Rosa,
non me atrevo a pronunciar ese apellido porque non o vou facer ben. Alberich. Hola, Nusca, saludos desde Mallorca. A mis conejos les gusta mucho el diente de león. Home, non son parvos, claro, claro. Y cojo para darles fresco junto con el heno. Ah, que guai. Conejos son conexos de compañía ou son destes que pos así para criar? Tes conexiños pequenos? Jo, que lástima que non se podan mandar fotos e que non apareza aquí como un aquel así, pequeniño, e que se puderan ver as fotos que me estades mandando. Bueno, non, mellor non, porque ao mellor algunha xente va a mandar cousas inadecuadas. Ai, Dios mío, somos dos Alicias. Bueno, eu confúndome. Que lle vamos a facer? Eu nunca comín dente de león. Saludos desde Lousame. Un saludo, Ana, tocaya. Mira que hai Anas polo mundo adiante, Pois seguro que non comestes dente de león, pero que sepas que sí que se pode comer. Pero, bueno, crío na túa casa, na túa horta, ou nunha maceta ou así, que se dá genial. Aparte, a flor é bonitísima, non necesita coidados, nin require de responsabilidades pola nosa parte. Plántalo e xa está. O sea, vaille ben. Cante o sol, teña agua ou non a teña. Como mascotas. Ai, como me gustaría velas. Mira unha cousa, Rosa. Quero que me mandes fotos dos teus conexiños por Facebook, sabes? Polo Messenger ou así, porque me gusta moito ver así animaliños. Así que mándamos. Rami! Hola, que tal? Estes últimos días vin un vídeo que hasta se come a flor amarilla. Sí, claro, porque a flor tamén é comestible. É raíz. É máis as raíces, claro. A raíces, sí. A raíz máis ben está guai secala, triturala e jardala, porque incluso ten como sabor a café, pero ten que estar seca, moi ben seca, como a tona de plátano. Ti a tona de plátano, cando a secas e a moes, cheira a chocolate. E de feito non me pasa a min sola, porque eu teño a secar aquí, mirad, vou vos enseñar. As tonas de plátano, para que sean efectivas a efectos de fertilizar a nosa terra e as nosas plantas, non vale de nada, xa vos poden dicir misa, pero non vale de nada enterrarlle as tonas así enteiras na terra. As nosas plantas non saben comer isto, non teñen dentes, e as plantas, como non saben comer isto, hai que dar o traballo feito. Elas non poden nin cambiar de sitio para ir comer millor, nin onde as plantas é do que se van a alimentar. Pero non vale de nada botarlle a tona de plátano fresca, porque o que vas a facer é que veña un ratiño escavando e que vai a comer porque lle cheira ben. Entón, as tonas de plátano hainas que deixar secar. Eu teño aí ao lado do fogón nun cesto, xunto con cascas de ovos que tamén deixo que sequen ben para trituralas e poder aportarlas ás plantas, sempre tendo en consideración de que as plantas non teñen dentes, que hai que transformar todo. Que conste que aínda que o triture, non está transformado, solo está reducido a súa mínima expresión para que despois os microorganismos que hai na terra sí que o descompoñan. Entón, favorecer que as plantas o podan tomar. Ese é o proceso. Entón, ten que estar así de seco, ou incluso máis, ten que incluso crujir, sabes, que faja así, que escache. Unha vez que está así super seca a tona de plátano é cando se tritura, ou cun molinillo de café ou cunha máquina potente que o poda triturar. E de que está triturado en polvo, arrexende a cacao, a chocolate. Unha vez que fun á televisión, bueno, de vez en cando, non sei se sabedes, a 100 das 60 personas que estamos aquí, joder, que guai, que maravilla, que justo, que gracias por estaredes aí, isto mola moito, facer un directo que haga tanta xente aí ao outro lado. Bueno, a min pareceme moita xente, xa sei que haberá quen teña máis, pero eu sinto-me moi orgullosa das que estades aquí, das 110 que estades aquí. Eu, bueno, de vez en cando vou á televisión, vou traballar a un programa que se chama Quen anda aí, ou outros, pero agora últimamente o que máis vou é este, o Quen anda aí. E un día le vin, bueno, pois para falar dos fertilizantes caseiros que podemos obter de cousas de andar por casa, digamos, non? Entón a min a casca de ovos sempre me cheirou a chocolate, a cacao. A presentadora, que estaba ao meu lado e tal, e dixeme, isto que é tal? Bueno, pois isto é piel de plátano que hai que desecar e tal. E resendeu, e dixo,
huele a cacao. E dixo eu, a chocolate. Tal cual, huele a chocolate. Pensei que era a mí sola, pero sí, huele a chocolate. É porque dixo isto? Porque as raíces de dente de león desecadas, pero é moi importante, desecalas e despois trituralas. E podese como café, botarlle ao leite, colalo, ou a ajo, ou así, e incluso ten tamén beneficios de activarnos, de facernos tal. Así que, mima, que aí aprendemos hoxe, Dios mío. He mandado mensaje antes desde Santurce, Vizcaya, tamén te vemos, un saludo. Jesús, moitas gracias. He mandado un mensaje antes, pero é que non podo ler todos, é imposible, porque, claro, ás veces pasan moi rápido e non me dá tempo a lelos todos, pero, bueno, mandoche un saludo, moitas gracias por non te enfadares, non tiña sentido enfadarse, pero hai xente que sí. Recordas o do mozo Maila Mosa? Sí. Mira, dime Santa Uxía, recordas cando eu era pequena? Claro, pequena ao mellor falamos de 4, 5, 6 aniños que tiñamos ese tipo de retaleos que se lle dicían a todos que eran como picarescos, non? Entón, se vías a un neno e unha nena darse a man ou ir andando eles solos ou así, ou mi madre, xa eran mozos, non eran nada, pero bueno, xa dar que falar, non sabes? Entón, dixen, e cantábaselle. O mozo Maila Mosa, fan as papas nunha posa, ven o gato por detrás e rouboulle o seu rapaz. E cantabas así. Estaba acordando agora, non sei por qué, cando alguén se acusaba, non, a profesora ou así, teusme un pelo na boca. Cando che acusaban, despois, cando salías afora ao recreo, así, cando tiñas a mínima oportunidade, a yugular, e cantábaselle Acusica Barrabás, o inferno teiras, e andabas atrás del polo recreo, adiante, Acusica Barrabás. Que maldad tiñamos daquela, tan diferente á maldad que hai agora, verdad? O dente de león en Purín é un bo fungicida mezclado con cola de cabalo. A cola de cabalo xa é bo fungicida en por sí, non hai que mezclalo con nada. Pero para facer purín con dente de león, boa tarde, Javier, a todo isto. Cuidado que non hai que xuntar dente de león para facer, non sei, 1 litro de purín. Muchísimo, moitísimo. Telo que estar a coller por todos os camiños, eu non faría. Unha cousa que me acordou agora que Javier falou de facer purín con unha planta e con outra planta, que eu sempre o digo nos vídeos, bueno, que fago sobre puríns ou así, sempre o digo, pero vou non recordar aquí agora para todas as que estades aquí, para 111 personas. Que contenta estou. Cando fagades purín, para que sea, un purín pode ser pois para fertilizar, de maneira foliar, ou sea, en forma de chuvia nas follas das plantas, que as follas absorben tamén os nutrientes a través das follas, sea para abonar o chan no que están plantadas, ou sea, como fertilizante, como activador nunha composteira, para que sexa, os puríns, cando fagades de plantas, nunca mezcledes diferentes plantas. É un consello, non é que haxe que facelo así. Eu non o fago. E vou vos explicar o porqué. O purín ten que fermentar a planta, métese en agua e ten que fermentar sin chegar a pudrir. Cuidado, un purín non pode cheirar mal. Bueno, mal. Depende que hai narices sensibles, este é como de amarga-che un limón, eu como limóns, amárgame, pero gústame, e hai quen non o soporta. Bueno, pois, pero o cheiro dos puríns non pode ser de dicir, mima, que mal cheira. Ese purín non está ben, está podre, é unha cousa podre, non está ben. Bueno, non o desbotes, podelo botar igual á composteira, porque pode facer igual, ten microorganismos que poden reactivar a composteira e tal, pero no compost. Pero non lle botes á terra. Os puríns para fermentar depende da planta, da actividade que teña a planta nas súas follas, nos nervios e todo, vaise a descompoñer en un tempo ou en outro. Hai puríns de algunhas plantas que ao mellor en 3 días se fermentou, e hai puríns que lle fan falta 15 días ou 20, pero é que iso depende da
forza da planta. Non todas as plantas son igual. Se a vos mismas pensade, non é o mismo unha folla de lechuga que unha folla de verdura. Ti pos unha folla de lechuga ao sol e unha folla de verdura, e a folla de lechuga aos 10 minutos está mustia, chuchurrida e queimada. E a folla da verdura aguanta máis. Bueno, pois iso é o mismo que podemos aplicar ese pensamento, digo, a cando facemos os purins. Non todas as follas de todas as plantas fermentan ao mesmo tempo porque non se descompoñen ao mesmo tempo. Entón, como me dixía, como é Javier, o purín do dente de león mezclado con cola de cabalo. Cando queirades facer mezclas, o que é os purins, faceros por separado. Calquera purín que queirades facer, por separado. Aquí fago de cola de cabalo, aquí fago do dente de león. Bueno, o do dente de león non faría, porque pois untar 1 kilo de follas de dente de león, cuidado. Pero por separado, porque non van a fermentar ao mesmo tempo. Entón, por exemplo, a folla do dente de león vaiche a fermentar aos 2 ou 3 días. Javier, fálanos desde Barcelona. Encantada de saludarte, Javier. Eres gallego ou simplemente que eres de Barcelona e non che importa entender o gallego? Porque iso sí que me interesa muchísimo. Pois a folla do dente de león e a de cola de cabalo son totalmente diferentes, porque a do dente de león descompónse rápido, é como se fora a folla de lechuga, e a cola de cabalo pode botar fermentando 20 días. Estou falando de temporada de verán, á sombra, sempre. Os fermentados sempre á sombra, que non lle dé o sol, nin a luz directa que quente moito esa agua, non queremos que apure. Ten un proceso natural e vai non facendo pouquiño a pouco. E a naturaleza sabe o facer ben. Entón, o dente de león aos 2 ou 3 días xa vai a estar fermentando e a cola de cabalo aínda nin empezou. É que nin empezou nin a descompoñerse nin por asomo, porque a cola de cabalo é moi fuerte, moi corriúda, ten unhas ramas moi fuertes e tal. Para empezar a fermentar o dente de león falle falta moitísimo máis proceso. Entón, que vamos a facer? Que as follas, por exemplo, de dente de león empecen a pudrir. E a cola de cabalo aínda nin empezou a fermentar. Se mezclamos as dúas no mesmo cacharro, estamos facendo un potingue que non vai a ter nin os beneficios que estamos buscando, nin vai a ter nada. Entón, facémolos por separado, se queremos facelos. Etiquetámolos ben, gardámolos á sombra en botellas de plástico ou de cristal, e despois sí que os podemos mezclar, como dixía Javier. Eu entendo o galego. Moi ben, Javier. Pois encantada. Como di Javier, non? Despois de que está feito os distintos fermentados, os distintos puríns, sí que podemos mezclalos, porque este ao mellor vaime ben como fungicida, pero quero que este faja como unha reactivación de planta, ou este outro purín que é bo, por exemplo, para aportarlle nitrógeno como máis rápido e inmediato, que é aportarlle ao riego, e vai de maneira foliar. Bueno, pois podes mezclalos, eso sí que se pode mezclar, pero unha vez que están feitos, non na fermentación. Agora que falo do purín, queres saber que son da Puebla e non sei cal é a Consuelda? Me caches na mar salada! Ainda fun por Olveiras junto a unha amiga e dixen, a ver se vou por aquí e reconozo a Consuelda. Pois nada, mira, Rami, é normal, non te sintas mal por non conocer a Consuelda ou a Ortigo ou Carballo, eu que sei. Se na túa vida non te dedicaste só mellor a mirar as plantas e non sei, o teu traballo pois non che permiteu ao mellor dedicarlle tempo para esas curiosidades que tiñas, é normal que non conoza as plantas. A ver, que pasa? Que a Consuelda podese confundir facilmente en este tempo. A ver, facilmente, para min, eu se teño os ollos acostumbrados e para min non é fácil confundirse, pero é fácil confundila agora mesmo no inverno, porque están exactamente igual, máis ou menos, dependendo de se fai máis frío ou menos frío na vosa zona, confundila co estalote. Sabes cal é como é, non sei que purpúrea, que é unha vara larga que depois no verán bota as campanillas color lila, que tamén hai en blanco, e que acolles así, e faz así, explota. Por iso se chaman estalotes. Pois agora mesmo as dúas plantas, tanto a Consuelda rusa como o estalote,
si as ves, a folla é moi parecida porque é así como puntiaguda, nacen da mesma maneira, teñen como a mesma fasquía, son peludiñas, bueno, máis ou menos peludiñas as dúas, teñen como a... Entón, ao mellor é fácil de confundilas. Así que, ou miras en Google, diferencia entre hojas de estalote e consuelda, ou me mandas fotos a min. Esa te explico eu. María Souto di que vale un ouro. Vale un ouro? Pois, outra cousa. A ver, eu agora dinlle a volta, porque acordadesvos do meu técnico, non? Que me axudou a semana pasada. Pois díxome el, mamá, a cámara non cambia de sitio, pero ti se lle das volta ao aparato, vas a ter a cámara no mesmo sitio onde tes os chats. Entón non vai aparecer que estás mirando para outro lado. Acordadevos que a semana pasada, bueno, a vez anterior que fixamos o directo, porque a semana pasada non fixamos, e o outro tampouco, porque era Navidad, víavos como ao revés, porque tiña a cámara como aquí neste lado, e os chats estaban aquí, entón para ler os chats parecía que vos miraba... Agora parece que non, non? Porque agora miro os chats así aquí, e parece que vos estou mirando, non vos ignoro tanto, non? Digitalis, moi ben, gracias, Urso, moi ben, moitísimas gracias. Eso, Digitalis Purpuria, pois sí que se confunde agora mesmo ca Consuelda, pero bueno, tamén se eres de aí da Puebla podes vir a buscala, que che dou un cacho, e así xa podes plantar e tela na túa horta. A parte que é moi bonita, a Consuelda rusa é super bonita, fai sempre como un círculo, sempre é unha planta que medra, como en redondo, sempre fai como unha roda, bota as súas folliñas así en redondo, é moi chula. Despois no verán bota a flor, se queredes facer o purín mellor sempre as plantas antes de que teñan a flor, porque senón gastan, digamos, a súa energía, os seus nutrientes, a súa tal, vai todo para a flor. Entón queremos que se conserven as follas antes de que florezan, é un momento axeitado para facer puríns. No verán botar a flor, e o que fai é así engordar cada ano máis, pero tampouco non é unha cousa do outro mundo, o sea, se de verdad, porque hai quen di, ai, que che invade todo. Invadir non invade. Ti se ves que che nace, tens que aprender a reconocelas, arrancas de pequeniña, mentras é unha plantiña que é así, arráncala e venlle toda a raíz esa que vos digo que é larguísima, e canto máis anos pase, máis profunda é, máis gorda, pode ser un tocho gordo, vai para o fondo, que vai medrando máis. Ti se a queres quitar un día da túa horta porque tal, o que tens é que coller un cavador, unha pala e ir hasta o fondo da raíz e quitala, aínda que sea a cachos, e xa sacas, tampouco non é algo que sexa invasivo. Mercedes dime que desde Melide teñen un día gris, triste e apagado. Triste non, que estamos aquí todos en directo, podedes falar aquí para entretervos, pero si aquí tamén está, penso que está por todos os lados, porque ao subir a masa de aire quente, que cambiou o noso vento e vernos do sur, ao subir a masa de aire quente, hai un choque confrontado e fai vao. É como cando sales da ducha, que sale o vao da agua quente, non? Pois isto é o mismo. Este año los Reyes me trajeron un libro de plantas preciosas. Que guai! Moito me gustan eses regalos. Por certo, vou-vos a pedir unha cousa, que xa fai tempo que o estou pensando, pero vou lá pedir. Déixame tomar un trago de manzanilla. A ver. Maite sígueme desde Valladolid. Estuve vivindo en Ourense, dali, máis de 50 anos. Entende moi ben o gallego. Moi ben, pois moi benvida, Maite. Encantada. Tes algún vídeo onde explicas como inxertar? Aínda non. Pero, bueno, sabedes que o meu canal ten 2 anos escasos. Aínda menos mal o contenido que teño. O que pasa que, bueno, sempre digo, ao mellor son un pouco xa repetitivo, pero crear vídeos cortos non é tan laborioso, pero crear un vídeo largo é bastante laborioso, porque ás veces dame coraje, non vos enseñar, porque teño ao mellor pouco tempo para estar na horta, e ao mellor, non sei, pudín o masanseiro máis a pereira, non? Pois pudín non haber gravado, pero
a min podar unha masanseira podeme levar, non sei, 10 ou 15 minutos, dependendo, pero se o teño que gravar, lévame 2 ou 3 horas. É moi diferente, porque hai que cambiar o teléfono de sitio, non teño ninguén que ande atrás de min co teléfono dixíndome, sabes, grábame aquí ou grábame ali, non teño. Entón, teño que estar seguido cambiando, mirando como é o ángulo ben, que se vexa ben, facelo e explicárvolo. Entonces, claro, gravar lévame, mi madre, moitísimo máis tempo, pero despois hai no que editar ese vídeo, hai no que preparar, hai que cortar as cousiñas, hai que poñer explicacións complementarias con texto, hai que poñer algo de musiquiña, hai que poñer... Lévame moitísimo tempo. E non é do que vivo, claro. A min que me dera que fora do que vivo, porque así poderíame dedicar a facer vídeos largos e extensos, non? Pero non é do que vivo. Entón, non sempre teño o tempo que quixera para facer vos vídeos. Pero están tareas pendentes, que me preguntou, están tareas pendentes. Mirar maneiras de insertar, que cada un pode insertar como idea gana, que todos son vos. Eso, insertar, podar, bueno, que teño unha lista de tareas pendentes de vídeos para vos facer larga, pero tenes que ter paciencia porque non dou con todo. O canal non é tan maior. Los Reyes a mí trouxeronme carbón. Pois, benvido sexa. Javier, hai que comprar churrasco e facer churrasco. É o mellor que podes facer co carbón. A mí non me parece tan mal que me boten carbón. Que tal ferver o plátano para abonar? Nada. Eso non é... A ver, volvo a dicir, que eu xa sei que hai moita xente que explica en vídeos que mi madre facer un té de plátano para fer... Mire, é como cando faz unha manzanilla, ou cando faz o caldo ou que sexa, non? Claro que pasan cousas á agua, pero realmente están pasando... Non sei, ti imagínate, nunha tona de plátano que haba, non sei, un 5% de potasio, non? Que é o que estamos buscando. Un 5%, que pode haber nunha tona, na composición total da tona de plátano, que un 5 ou un 8% sexa potasio, que me parece moito, Claro, ti esa tona, férvela. Canto dese 5% pasa a agua? Pois ao mellor pasa un 1%. Si pasa, que xa me parece moito, que non o sei, pero máis ou menos imagínate que pase a agua un 1%. E vas ti e regas con esa agua, regas a planta. Canta desa agua vai a absorber a planta, porque a maioría da agua que botamos ás plantas evapórase. A outra alimentan os bichos dela tamén. A outra parte, outras plantiñas que hai alrededor que tamén a absorben. Entón, canta desa agua vai a absorber a planta. E canto potasio había nela? Non... Pérdese moitísimo. O de facer té con cousas non... Xa bastante pouquiño porcentaje ten unha tona de plátano, como para ir encima fervela e perder... Non ten... Mellor é moelas, é botarllas enteiras, porque eu xa sei tamén que se perde, porque na evaporación que sufre o desecar tamén a evaporación tamén evapora parte de potasio, pero a maioría vámoslo a ter aquí. Como xa non por lógica, como pensas que vas a aportar máis potasio? Botándolle todo isto para que os microorganismos o transformen e lle quede ali na planta, porque eu se lle boto un puñado de cáscara triturada donde planto a planta, vai estar aí. E vai estar aí mentras toda a vida da planta. Canto desto, se o fervo nun vaso de agua, vai estar para a planta accesible. Un día ou dous, porque se a agua evapórase, se chove, diluyo e levo para outros lados do mundo. Entón, xa por sentido común que va. Eu, eso de coser o plátano non me vai. Que é lo que nos queres pedir, vale? Vou recurrir a vos, porque aquí hai xa ahora mismo 109 personas. Entón, levo moitos anos buscando un libro que me interesa moitísimo, que lle teño moitísima gana,
que mirín por el en segunda mano, en segundamano.com, en mi balcón del libro, que mirín en miles de páginas, en moitísimas librerías de toda España, cando vou así por aí e tal, e ves unha librería bella, digo, vou preguntar, e sempre me miran a ver se son capaz de encontrarme tal. Bueno, o libro chámase Diccionario dos seres míticos galegos. O que pasa que eu son moi especialista. Quero a edición de coleccionista, quero dicir que teña as pastas duras, que sei que hai unha edición que é destes que son así blandiños, gordos, tal, eu quero a edición chula, a que ten as pastas gordas, e aparte quero que sea en gallego. Aí non hai un pero, porque eu sei que en castellano hai no, que só encontrín máis veces. O mellor por 30, 40 euros ou así, xa o hai. Pero a edición cas pastas duras en gallego, quen o ten vendeo por 300, 400 euros. O sea, parece unha atrocidade, non farei iso na miña vida. Bueno, vamos. É que antes compro unha tixeira eléctrica ou algo así que me faga falta para a horta de verdade. Pero parece unha atrocidade gastar tantos cartos en un libro. Unha barbaridade. Unha barbaridade. Non o vou facer nunca na vida. Pero eu sei que ese libro, cando se sacou, creo que no ano 80 e pico ou 90, nos 90, vendeuse toda a edición que se fixo, toda, a primeira, a segunda, a terceira, a cuarta, creo que se fixeron 3 edicións, vendeuse toda. E eu sei que ten que haber ese libro nas estanterías das casas que o compraron, que non lle fan puñetero caso, e que non lle fan nin caso, o sea, que ao millor das 115 personas que estades aquí, tendes ese libro ou sabedes de alguén que o teña e que non lle faga especial ilusión, sabes? Que teña o libro ali como ten outros 500, que non lle fai nin caso e que non vai a ler nunca na súa vida, e que mo queira vender por un precio razonable. Claro, non por 300 euros xa sei que os hai, e non o quero. Por un precio razonable, gustaríame moito encontrar ese libro. E levo anos, preguntando por el, en moitos sitios. Entón, pois eso. Diccionario, vou repetir o título por si queredes tomar nota, se me podedes axudar a conseguilo. Diccionario dos seres míticos galegos. Edición en galego, de pastas duras. Aí queda eso. Recado, eu tamén vos poño tareas pendientes. Ala! Boas tardes, Ana Rosa, que tal? Ana Rosa Alfaya. Hola, Nusca, boas tardes. De onde nos falas, Ana Rosa? Que eu xa non me acordo. Como dixeches que se chama ese libro? Diccionario dos seres míticos galegos. En gallego e con pastas duras. Eu teño os apuntes do que aprendo contigo nunha libreta. Ah, que se chama Nusca! Ah, que guai, María José! Que guai! Tengo que se chama Nusca para deixalo escrito por si os meus netos a algunha lle gusta que sepan máis ou menos como... Ah, que guai! Eu quero ver esa libreta, eu quero que me mandes unha foto desa libreta tamén polo Messenger ou así do Facebook ou de Instagram, eu quero velo. Dime, Alicia, yo non lo tengo, pero te digo que intento encontrarlo. Ai, sería maravilloso encontrarlo. Eu penso que o día que o teña nas miñas mans, que me vou emocionar muchísimo, que vou a chorar como unha magdalena. Sabedes que me creou a necesidade? Non sei se conocedes a unha humorista que, bueno, que é de Caldas de Reis, chámase Cris de Caldas. Pois ela foi a que me creou a necesidade, porque foi a que me falou do libro, fai anos. Pois non sei, ao mellor fai 5 ou 6 anos, ou 7, non sei. E seguro que o encontras e tal. E dije, pois claro que o vou encontrar, porque para min é algo que me atrae moitísimo. Os seres míticos, gallegos e máis de calquera outra cultura, porque todos os seres míticos e misteriosos gústanme. Sei moito deles porque como me gustan, interésome, leo sobre eles, conoso moitos. Todos os seres míticos arrastran
un montón de tradicións, de ditos populares, arrastran con eles contos de medo, bueno, que ao final forma parte do folclore de calquera tipo de cultura. Os seres míticos arrastran con eles moito máis que de falar dun trasgo. Falar dun trasgo ou dunha sirena ou... Detrás hai un montón de historias que molan moito. Quero en gallego porque hai cousas en gallego que non teñen traducción ao castellano. Entón, a edición en castellano estou segura de que vai a perder deje, vai a perder aquel, vai a perder chispe, vai a perder cousa que non... Eu sei que hai cousas que non se poden traducir literalmente, o sea, entón podes buscar a reviravolta, pero xa non vai a dicir o mismo. Por eso necesito que o libro sexa en gallego. Bueno, estaría agradecida infinitamente de por vida si podías tener unha foto de portada. É moi fácil atopalo, ten como, é unha portada como antigua e ten como un ser mítico así, pon claramente diccionario de los seres míticos gallegos. Bueno, dixo en castellano, pero bueno, pon en gallego, diccionario dos seres míticos galegos. E a portada é beis clariña, así, ten como dibuxiños e así, está moi chula. Moi ben cuidadiño a presentación e todo. Entón, pois estaría moi guai. Pero é fácil encontrar, buscas en Google e aparece, se non é en gallego en castellano, a portada é a mesma, en gallego que en castellano, pero, bueno, eso, é fácil de atopar. Deixa o nombre do libro, de máis vídeos que hai xente que os ve, algún familiar pode... Pois é verdad, Elvi, é unha boa idea. Pois vou non facer. Vou facer un vídeo pedindo axuda para atopalo, porque, a ver, eu sei, eu tamén teño na casa, ao mellor, eu teño moitos libros que ben ou non me gustaron, ou ben, non sei, non me chamaron a atención, ou que sempre sin nos alerta, e teños aí parados. E os libros para min son algo a deixar en herencia. Non me desfago deles. Justamente, telos aí, ou en caixiñas ou no que sexa. Os meus preferidos están nunha estantería preferida, os outros, bueno, tal. Pero, ao mellor, eu teño un libro que, como a min, hai outra persona que está deseando encontralo, sabes? A ver, hai sitios como isto de segundamano.com, non? Todo libros, chamas así, todo libros, segunda mano ou algo así, que aí sí que encontras un montón, pero un montón de títulos. Pero, claro, hai edicións como esta que deixaron de facer e non volveron a editalo. Quedou aí. E para mí só non van a editar. Entón, de todo un pouco con luz. Hola, hace pouco que estoy viendo tus vídeos e me encantaron. Yo soy de Colombia. Que vos dixen? Pois moitos saludos de todo un pouco con luz. Eres Luz, supoño que o teu nombre é Luz, encantada, vouche saludar, Luz, hasta Colombia. Dios mío, me parece que estamos lejísimos, lejísimos, é unha locura. Enténdesme ben o gallego, Luz? Pois nada, encantada de que vexas os meus vídeos. Por favor, suscribídevos sempre ao canal de YouTube, porque vounos a contar un secreto, ahora que non nos escoita ninguén. O meu canal de YouTube, ao mellor un vídeo ten, non sei, imaginadevos, pois 1000 visualizacións, 300 son de xente que está suscrita, e as outras 700 son de xente que non está suscrita. Eu sei que hai xente que pensa que suscribirse vale cartos, que lle van a cobrar ou así, e non é así. Non, eso vai noutro sistema, o sea, da xente que mete as propagandas no medio, que tendes que mirar ás veces anuncios, e son os anunciantes os que van a pagar. Vos non tendes que pagar nada. E suscribirse ao canal non costa nada, é como darlle ali ao cuadradiño rojo que pon suscribirme, e listo, xa está. Eso a min axuda moito ao meu canal, pero bueno, eso. E dime, Celi, hola desde Amoedo, eu tamén teño unha libreta dividida por meses e apunto todo o que nos enseñas para facer a cada mes. Que guai, que maravilla. Bueno, a ver, direivos que para min é un orgullo, claro, que aba nas casas da xente unha libreta que pon Nusca, para min é un orgullo.
non lle teño que facer, dixo, joder, que guai, non? Pois daste conta que o que faz importa ya a xente, a algunha, a outra non, claro, por suposto, como ten que ser. Non podemos bailar todos ao mesmo son, eso é imposible. Pero faime moitísima ilusión. Pero eu tamén teño libretas para coller apuntes, eu collo moitísimos apuntes de moita xente tamén, eu non o sei todo, pero gustame aprender. E a maneira de aprender é escribir ou memorizar, sabes, ou facer esquemas e así, cada un como queira, non? María José, hola, Nusca, entón, igual que eu. Meu home di que vou a salir eu da casa porque non vai haber sitio para todo. Pero é un vicio. O dos libros me supoño que dis. Rami, a miña filla, este ano foi disfrazada de marimanta. É que é unha marimanta? Na miña vida escoitara, coño, eu tampouco. E despois, mirando para disfrazala, viña sendo a vella do saco. Hai unha vella do saco? Home, o home do saco sí, pero a vella do saco? Ai, teño que mirar eso. Hai unha historia, hai algún tipo de lenda ou así gallega que fale da vella do saco? A vella do saco. A min as vellas todas me gustan, sean rabudas ou non. A vella do saco. Eso teño que buscarlo, que me gusta moito. El libro está en Vigo. Bueno, ya. Está en Vigo. En gallego. É que as partes duras. E vale menos de 300 euros. Rosa sería unha... Bueno, non sei que faría, non sei que che regalaría. Poñeríache como exclusiva do meu canal ou algo así. Bueno, deixemos de falar do libro porque eu teño medo máis ben que a xente que estades aquí vos aburrades ou algo así, porque levamos casi 1 hora e media, vai ser noite xa. Bueno, ao final vamos a topalo, a ver, ojalá. A ver, outra cousa, veña, que preguntas me tendes hoxe preparadas por aí pa min? Pícame un pé. Hola, Conchi, eso que aquí lo tengo difícil, non sei a que te refieres, Conchi, mi caches na mar salada. Volveme a repetir, que senón... Nusca, repite o nombre do libro. Diccionario dos seres míticos galegos. En gallego, con pastas duras. Hola, dende Amoedo, eu tamén teño unha libreta dividida por... que eso só lío, o que pasa que como está en mayúsculas, parece que me chama así a atención e teño que lelo. E na Casa do Libro en Vigo hai de todo, xa, pero bueno, este libro de verdade é que o levo buscando moitísimo tempo, non só eu, porque quen ben me quere, tamén mo quere regalar, e non é quen de atopalo. Bueno, non é quen de atopalo a un precio razonable. 22 euros, é que non mo creo. Non mo creo. Rosa, mándame un mensaje agora mismo por Facebook ou así, polo Instagram, por favor, dicíndome en donde, en Vigo, en donde, na casa de quen, Dios mío. Buenas tardes, desde Puerto Madryn, en la Patagonia de Argentina, Dios mío. Que lesos, Marta. Encantada de te saludar, Dios mío. Estaba lendo, dijo, Puerto Madryn, nunca dixen esa palabra, non sei onde era, pero depois seguindo na Patagonia, Argentina. Mi madre, que lonxe. Que lesos. Encantada de mandarte un saludo. É un bico grande para lá para Argentina. Miro todos tus vídeos. Mima, pois, moitísimas gracias. Veña, pois, que máis? A ver, veña, vamos a mover isto un pouco. Preguntas que me teñades aí en tareas pendientes. Mirad unha cousa. Xa que non tendes preguntas que me facer, e agora somos poucas, que somos só 108 personas. 108 personas que estades aquí. Vou-vos a contar un secreto. Unha cousa que non sabe ninguén sobre min. Bueno, non sabe ninguén de fora da casa. Pero vou-vos a contar eu agora. Si queredes, Se non tamén dixo a mí, eu tampouco lles interesa nada o que lle queira contar. Bueno, se vos interesa que vos conte un secreto, decidimo e contevolo. E se non, preguntas. Vamos, cada canto abonas os frutales. Eu abonos na primavera, antes de que empecen a pujar, sabes, aí agora en febreiro, en marzo ou así, porque agora chove tanto que botes o que lle botes vai non a diluir a agua. E máis os árboles
os frutales agora están como hibernando, non teñen actividade de vida, digamos, non? Entón están como aí, tranquilos, dormindo, repousando, non vale de nada. E na primavera, cando empecen a brotar, a querer botar pujas, flores, follas, novas ramas, aí é cando necesitan un aporte. Entón abono na primavera, ao mellor cando están aínda medrando a fruta, que xa estamos ao mellor en junio, maio, junio, julio, tamén abono. Pero non é algo que teña, sabes, non é algo que diga, ai, que é a hora de abonar os frutales. Tampouco non o fago así. Por exemplo, na primavera, cando vacío unha composteira, uso o compost para botarlle á horta onde planto todo, as miñas solanáceas, os pimentos, tomates, as lechugas, as berenjenas, todo o que planto, uso o compost para aí. E o compost que me sobra, normalmente non teño tanto para tantos frutales, e o que fago é botar en un capacho e enchelo de agua o capacho, porque o que podes facer con un compost teu casero é mesturalo con agua, para facer como se fora máis, non? Fago como unhas papas líquidas, non? Entón, collo unha serra deso todo, remexo, collo unha serra con eso, e boto ya alrededor do frutal. E así, asegúrome que teño para lle botar a todos os frutales, unha serra con eso, máis agua, volvo a remexer e botolle compost. E tamén, por exemplo, se me sobra humus de lombriz, humus non, porque o humus uso para outras cousas máis específicas porque me gusta moito. Pero, por exemplo, o lixiviado de lombriz, o lixiviado de miñocas, da composteira de miñocas, ese sí que yo boto tamén aos frutales. Cando retiro e non teño falta del ali nas lechugas ou así, porque se lle botín outras cousas, aproveito para os frutales, sempre. Boto no capacho, dilullo a un, sei, máis ou menos a ollo, a un 10%, máis ou menos, isto de lixiviado, e hasta aquí, por exemplo, de agua. Unha serra de agua a cada frutal. Eso tamén está moi ben. Que máis? Por exemplo, tamén teño sempre en un caldeiro, teño ali un caldeiro, que teño ferros sin aleación, ferros que só sea ferro para ferro fundido que se oxide. E ese caldeiro está sempre ali en intemperie, cando está cheo, está oxidado, ese óxido tamén mesturado con agua, rebaixando sempre, boto máis ben a cítricos, limoeiros, naranxeiros, as limas, a todos os cítricos, non? Non me salía a palabra, pois, eso. Conta, sí, conta. Bueno, pois xa me chejan, os conta, xa me chejan. Queredes saber, Mira que son de cuchichas, Pois vamos a contar o secreto, mirade. Eu teño a costumbre, bueno, xa de sempre pensín, ande yo caliente, ríase la gente, non? Quero dicir, xa sempre lle fixen caso a ese refrán. Os pido que le deis al dedito que non cuesta nada. Aí, Florentina, moi ben, Florentina é a miña amiga. Aí, al dedito, sí que lle están dando, porque agora hai xa 127 me gustas. Pero moi ben, Florentina. Bueno, vamos a contar o secreto. Eu xa suelo comprar calcetines, isto non lle dixades a ninguén, mellor, porque é un secreto. Pois estades aquí sufrindo. Suelo comprar calcetins que non teñen dibujos, o sea, calcetins de un solo color, normalmente clariños, non? Se sabrás, ese inverno. Pero suelo comprar de un solo color. Pero ás veces hai calcetins que me gustan porque teñen un dibujiño e traeos igual. Que pasa? Que a min os dibujos me revienta que me queden marcados nos pés ou nos tubichos. É un calcetín a lavar de bonito, porque é así con rombos, mirade que bonitísimo é muller, é precioso, pero eu sempre os poño do revés, porque non me gusta que me queden as marcas dos dibujos na piel, dá moitísima rabia, non podo con eso. Entón, o calcetín, mirade que bonito é, vedes, que é así de rombos, e cando o vin, dixo eu, ai, que cousa máis bonita! Pero despois non me pode a vida. Despois teño que agarrar e poñelo do revés. Non podo con iso. Que queredes? Vai a chorrada vos acabo de contar, Pero bueno, era un secreto, Gustou-vos o secreto?
eres como un dicionario. Dime Carmen Nieto. Busto. Aquí hai un sitio que se chama Busto. De feito, moitos apellidos que temos todo o mundo son nombres de lugares de sitios. E Busto aquí é un sitio. Entón, dime, Carmen, eres como un dicionario. Dende que che atopei, Google descansa. Voulle pedir unha compensación económica a Google, porque isto non pode ser, Isto de que el descanse para que traballe, eu non, que a min que me cotice altamente aí para que me compense. Moi ben, fixásteme rir, Carmen, moitas gracias. Ves como eu tamén me río, moitísimo. Dalle aí, María, dalle ao me gusta, dalle, por favor, sempre ao me gusta. Pareceramos unha parvada, pero non o é, que se compartan os meus vídeos de YouTube, por exemplo, vas ti e compártelo en Facebook ou no WhatsApp ou así, iso tamén conta moitísimo. Se vos gusta o vídeo, quero dicir, tampouco non vas estar a compartir por me facer a mí ningún favor, que eu non son ninguén, non, pero se che gusta un vídeo, unha maneira de axudarme é compartindo, sabes? Con quen sea, porque o boca a boca sempre funcionou moi ben. María, somos resoubeiros e resoubeiras. Ai, e que significa esa palabra? É que me acorda que mirara unha vez. É que eu non a uso, esa palabra aquí non se usa, pero chamoume moitísimo a atención unha vez que alín resoubeira. Escoita, é como cantareira, non? É como unha persona que, normalmente mulleres, que eran as que cantaban como contestándose unha a outra, non? Unha dixía unha copla e outra a seguinte copla, pero sempre contestándolle a iso. Iso é unha resoubeira? Ou non? Ou pode ser que me sona a min? María, dinos aí. Cris, dime, teño amigas que son de Ribeira e o seu apellido é Lens. E Lens é outro sitio, porque Lens non conoso, Ora metes meu vídeo das suculentas e que abono lle pode botar? Conta o secreto. Celi Extremadouro. Non sei se é un apellido, pero soname como a beira do río, non? Douro. Pois, Celia, teño varios vídeos de suculentas no meu canal de YouTube, pero varios, En todos deles explico as cousas que me veñen á memoria nese momento, porque os meus vídeos, que a moita xente gustanlle por eso, e a moita xente non lle gustan precisamente por eso tamén. Os meus vídeos non os preparo, non teño un guión, non escribo. Entón, son como espontáneos. Eu sei o que teño que facer, e como sei o que teño que facer nese momento, dígovolo e explícovolo como estou facendo eu. Por iso hai moita xente que non lle mola porque non están como tal, e ás veces parece que ando para atrás e para adiante porque é como me sale nese momento. E a hora das suculentas, vou dicindo no momento en que estou traballando con ela, vexo algunha que está deficiente ou que lle sobran cousas, e digo no momento en que tal. O sea, que tens que mirar os vídeos das suculentas. Quero dicir, Celi, con isto, que non é que teña un vídeo no que diga secretos todos das suculentas, tendes que mirar todos os vídeos, porque en eles sempre falo de cousas interesantes, de como tratalas, como coidalas, como, sabes? E disme secreto, e conto o secreto. Secretos eu non teño. Eu non teño deso. Se non conto algo en un vídeo, é porque ao mellor quero facelo como máis extenso en outro vídeo, e fagobos como un adianto, e despois farei outro vídeo máis para adiante facendo como máis extenso, ou porque non me acorda. Pero o secreto, non, que va, eu non teño interés ningún na miña vida en enseñar algo sin acabar de enseñalo ben. Eu, cando enseño algo, quero que se aprenda a facer perfectamente, ou sea, en perfectas condicións, de arriba a baixo, que vos sala ben a primeira, ou que enseñar todo o que sei, e poñer todo no asador para vos enseñar todo para que vos vaya ben. Non teño interés ningún en ter secretos. Non vou contar isto porque senón vai a ir tan ben como a min. Esa non sou meu. Non, que va.
Mira o que di Alicia. O que é escribir rápido, Alicia Pérez? O que é escribir rápido, Eu entendo, pero mira, pon, Nusca. Yo lo primero que hago es darle al delito. Delito causa o delito. Eu xa sei que querías dicir dedito, pero pusestes delito, que o sepas, quero saber el secreto. Non teño secreto, de verdad. O meu secreto. O secreto era o do calcetín, que o poño do revés. É algo que non sabe ninguén, pero eu sempre poño os calcetíns do revés. É que conste que ás veces a roupa interior tamén lle dou a volta, porque a min das etiquetas que me calen así, non fame cosquillas por non quitarlle a etiqueta, doulle a volta, e poño do revés. Ande yo caliente, ríase la gente. María Souto, hai que meter as galiñas. Pois eu xa estén metidas. As miñas xa sabes que van para fora se eu vou abaixo, e se as abro. Vaitelo, si conta. Souto, xa contín. Señora Souto, xa contín un secreto. O secreto é que poño os calcetins do revés. Mira, para muestra. Este é o secreto. Que o calcetín é bonito por este lado, pero eu poño sempre do revés. A ver, se non os compro tampouco de dibujitos, Só os compro lisos porque xa me conocen. Ainda os lisos lle dou a volta porque a costura que teñen en diante arriba un dos dedos tamén me molesta. Entón tamén os collo así. Nusquiña, dime María, como coidamos a flor de Pascua para que chegue ao vindeiro Nadal? María, fai como a min, deixa a morrer e para o próximo Nadal compras outra, porque a min é unha planta que creo que, non sei, en 2 ocasións me durou varios anos. Estaba bonita no verán, estaba bonito no inverno, non sei porqué, pois foille ben, eu tiña fora, que a tiña en temperie, e foille ben. Pero eu declárome, aquí este é outro secreto, e de contando, o segundo secreto que vos conto hoxe, declárome a asesina monumental de plantas de Navidad e máis de orquídeas. Eu, asesina, eu non me duran nada. A cola de caballo, pregúntanos Balbina, a cola de cabalo como é mellor, en seco ou en verde? Para que, Balbina? Para que? Porque a cola de cabalo pódese comer, é diurética, é unha planta diurética, ademais, basta a farmacia comprar un diurético porque o necesitas ou tal, e posiblemente teña na súa composición cola de cabalo, porque se usa ainda hoxe en día na farmacéutica, non tal. Pero ti podela tomar en verde. Calquera planta que tomes en seco, podela tomar en verde. Que pasa? Tens que ter en conta que en seco pesa menos, porque se evaporou a agua pesa menos. Entón, tens que botar menos cantidad que se é en verde. Claro, porque pesa menos. E outra cousa, unha planta que tomes en verde vai a ter un amargor, é que non sei como definilo, pero normalmente é iso, como un agrio, non, amargo. Vai a ter un amargor que evitas se o tomas en seco. E outra cousa é, se o tomas para ti, como diurético, como relajante diurético, é para tomar así en infusión. A cola de cabalo non hai todo o ano, verde, sabes? Está empezando a brotar agora, eu xa teño así os brotes salidos, no verán é cando está máis bonita. Ti se a queres ter para todo o ano, o que tens que facer é cortala e secala. Entón, podela tomar seca. A propiedade é a mesma. A propiedade que che vai a aportar é a mesma. O que pasa que non hai todo o ano. Cando hai verde, durante todo o verán, podes tomala verde. Non pasa nada. E Javier, dinos, Nusca, agora en enero podo plantar todavía allos, é mellor na menguante. Nin te mires a menguante, Javier, sí que podes plantar allos en xaneiro, incluso en febreiro, porque hai sitios, eu non sei de onde eres, Javier, pero hai sitios nos que a temperatura é tan baixa que cae neve. Se cae neve, evidentemente, non podes plantalos. Entón, o riesgo ese de heladas ao mellor a finales de xaneiro ou en febreiro, que esa pasa, e podes plantar igualmente os allos. Non esperes á luna. O allo é diferente
a hora de plantalo é diferente, por exemplo, a unha lechuga, a un puerro, a unha cebola, que lle pode influir máis a luna. Por qué? Porque teñen un crecimento como máis activo, máis rápido, non? Ti plantas un allo, ti pensa que un allo é unha plantación larguísima, das máis largas que hai, de folla, o sea, estou falando de plantas caducas, que morren anuales, plántalas e morren, e tens que plantar outras para o ano, agardando as sementes ou comprando. Pero o allo é das máis longevas que teñen que botar na terra máis meses, porque pode botar ben 7, 8 ou 9 meses, mira o que che digo, na terra. Depende de cando o plantes, depende de como lle vaya, pero necesitan frío para pujar ben, para empezar a brotar. Por iso se planta no inverno. Hai sitios nos que o podemos plantar xa en noviembre, diciembre, ou incluso en outubro, pero, bueno, outubro a min parece moi cedo, pero noviembre, diciembre, podémolos plantar. Pero hai outros sitios nos que fai neve que podedes plantalo tranquilamente en xaneiro ou en febreiro. Mais tarde de febreiro xa non, porque, como dixo, é unha planta que é un bulbo, que todos os bulbos normalmente necesitan frío para germinar. Sexan de plantas ou sexan de flores ou comestibles, non? Porque os gladiolos, os jacintos, os jasmíns, geranio, bueno, todas as plantiñas que son de bulbo, que son como ceboliñas, plántanse no inverno. Dades vos conta que estamos agora no tempo de plantar todos eses bulbos, porque co frío germinan. Entonces, o allo agora en enero pódelo plantar, e non hai que esperar a luna, non esperes a menguante, porque ademais menguante este mes xa non vai haber, porque a luna xa foi chea, xa agora acaba o menguante e xa empeza a crecer, Javier. En xaneiro agora xa non vas a ter máis menguante, terías que esperar a mediados de febreiro, vou má asegurar, pero por non meter a pata, sabes, que eu tamén a meto, eu tamén meto a pata. A ver, vamos a mirar a luna. Eu que dixía, a luna xa empeza a crecer. Así que este mes, mira, é luna chea o 26, Javier. Así que é imposible xa que teñas menguante, este mes xa non tes menguante. Planta os allos cando queiras. Ti ponos na terra, botalle si tes un pouquiño de ceniza de leña pura, sempre falamos de leña que non ten químicos, que non ten barnices, que non ten produtos para non pudrir, que non teña pinturas, madeira limpa. E a ceniza vai a axudar un montón. E botalla varias veces, como 3 ou 4 veces. Cada 20 días ou 30, unha vez ao mes, botarlle ceniza. Dos ribés son ben feos. Ai, Dios mío. E Lolo onde anda? María José Rodríguez. Lolo vive na súa casa. Moita xente pensa que vive aquí, pero non vive aquí. Eu vivo aquí, ela vive na súa casa. E cando vou a buscala, para que veña pa horta, é cando a vos as vedes. Si me deixa gravar, que ás veces non me deixa. Dime, quita pa lá, deixame traballar. Sempre ten que traballar, porque ten sempre un mundo que facer. Sempre ten un mundo que facer e sempre ten que apurar moitísimo a traballar. Dicionario dos seres míticos gallegos. En gallego é de tapas duras. Moi ben, Julia. Dos revés son feos. Bueno, pero a mí non me fan mal, é o que dixo eu. Ande yo caliente, ríese la gente, sabes? Entón a mí importa un bledo que sean feos se eu estou cómoda. É tamén unha especie de toque, ou tico, ou deso que se di, é unha costumbre miña que teño. Xa conseguín a planta de peramelón. Moi ben, Malvina! Pois pon por aquí onde a conseguiches, porque hai moitísima xente superinteresada na planta. E non é boa de conseguir. Bueno, a ver, co tempo, eu creo que estou creando unha especie de adición a algunhas plantas, e co tempo, se a xente pide unha planta moito en moitos sitios, os produtores vanse a poñer a facela e depois será máis fácil como encontrala a vender, non? Así que non vos preocupedes que depois dos anos que butín eu buscando a dichosa peramelón, non ides a botar vos tanto esperando, A ver, Balbina, onde encontraches? Ves? Como María José Rodríguez tamén me di o mismo, que dixes, en donde? Di mamá,
é unha muller que vale para todo. Di mamá, é unha muller que vale para todo. Quen é eu ou miña nai? Non entendo, ás veces, como me perdo algúns dos mensajes, non vos acabo de entender. Que máis? Ola, Nusca, ou se cheguei un pouco tarde. Non chegastes tarde, Irene. Chegastes... O que pasa que... O que pasa que van alá xa casi 2 horas. Dios mío, querido. A miña manzanilla enfrioume. As semillas tamén hai que plantalas sempre en luna menguante, ou pode ser en calquera luna. Depende da semilla que sea. Depende de que semente sea. Mira, por exemplo, eu a sanoria non a plantaría nunca en cuarto creciente. Nunca. Porque a sanoria, é que eu explico ben no vídeo que vos fixen das sanorias. Se non é así algo como largo de plantar. A semente da sanoria necesita unha temperatura superior a 10, 12 grados para empezar a germinar. Se non, ti podes plantar unha semente de sanorias e non lle pasa nada, pero ao mellor boteche un mes ali, sin salir ni un brote, e ti pensas, ai, non me nasceu ninguna, porque non lle foi axeitado nese momento a temperatura. Pero se lle foi ben, encontrou a temperatura adecuada, non? Por exemplo, hoxe está un día horrible, pero fai unha temperatura que, eu non sei, pero máis de 12 ou 15 grados fai, non sei, aquí polo menos. Está moi oscuro, porque botou o día nubladísimo. Non vos digo eu? Das 6, das 7, das 8 grados. Durante todo o día, moitísimo calor fixo hoxe, ainda a parte de estar nublado. Entón, ti imagínate, sementastes os as sanorias e ao mellor en 3 ou 4 días xa empezas a ver os brotes novos. E que pasa? Que se está a luna de forza e salen os brotes novos, xa salen con toda a gana, salen con toda a forza. A planta vai a medrar ben, pero vai a estirar demasiado. E hai plantas que non nos interesa que lle estire demasiado o que é o tallo e que queremos que bote follas, como é o caso, por exemplo, dunha lechuga, dunha acelga, dun puerro, dun apio. Non queremos que medre pouquiño a pouco. Entón, eu hai cousas que sementes que non as planto nunca en creciente, nunca, porque xa sei que me van a grelar, ou sería unha casualidade que non me grelaran. E despois hai semillas, Karina, que dá igual, porque, por exemplo, os allos, como lle dixen antes a Javier, son semillas tamén, e dá igual cando as plantes, porque o allo vai moi lento, non lle vai a traballar tanto a luna, non vai a tirar tanto del para arriba, e non é tan importante, digamos, mirar en que luna as plantas. Hai algunhas que sí, e hai outras que dá igual. Por exemplo, ti plantas agora mesmo, que son semillas tamén, cebolas de gladiolos, de jacintos, de tulipáns, e dá igual na luna que as plantes, porque o seu cometido é botar un brote e botar unha floriña que vai a morrer máis ou menos de contado, non? Por exemplo, os tulipáns aguantan pouco, os jacintos, os narcisos e todo eso, van a aguantar dependendo de como sea a planta, un pouco máis ou un pouco menos, pero dá igual en que luna as plantes, e son sementes igual. Entón, depende. Non chegastes tarde, Irene. Por favor, di onde has conseguido a planta peramelón, que eu tamén quero conseguirla. Eu, a miña, a ver, xa explico no vídeo que fixen desta planta, non? Que vos recomendo ir a miralo, si ides a ter a planta, porque os errores os cometín eu e xa aprendín eu deles, co cal xa enseño todo sobre o que sei sobre esa planta, cando sepa máis farei outro vídeo explicándovos todo o que sei de máis desa planta e explicarei vos o que vou aprendendo, pero recomendo vos mirar o vídeo, porque así saídes sabendo, xa vos adiantín eu choio de como coidala, como tratala, como podala, como entutorala se fixera falta e tal. Eu a miña, pedín as sementes varias veces por internet, e as sementes son tan diminutas, que enriba dunha semilla de sésamo collen 20 semillas de peramelón. Mirad o que vos digo, son diminutas, son como un aire, non sei, son moito máis pequenas que un grande sucre. Entón son dificilísimas de germinar, pásalle como as semillas das patatas, as boliñas que botan arriba, non me refiero ao gomo da patata, que a patata podese plantar de gomo ou de semilla, pero a semilla é dificilísima.
as patatas de gómolo, de quitarlle a propia patata. Pois eso, a pera melón é casi imposible de que germine por semilla. Pedinas varias veces e non valeu de nada, gastín cartos, moitos ademais, porque as semillas eran caras, sabedes o que pasa con estas cousas, que che vale ao mellor o sobre de semillas 3 euros, e ao mellor traiche 8 semillas ou 10, os portes son 10 ou 11 euros. Así, entón, de sementes a vos recomendo eu que non. E a miña planta foi unha casualidade, mentres non a conseguín, mirin miles de vídeos de xente que se dedica a cultivala desde fai décadas, desde tempos inmemoriables que a plantan, e eu miro desa xente, sobre todo de Sudamérica, en Colombia, en Ecuador e así, que xa a plantan, e tamén asiáticos. Os asiáticos tamén levan xa moitos anos plantando e colleitándoa. Entón, eu mirei moitos vídeos deses. Mirade se cando me interesa un vídeo se importa o idioma ou non. Non importa nada, porque eu miro idiomas en chino. O sea, miro vídeos en chino, en idioma chino. Pero non me importa, porque é o que está facendo a persona no vídeo se me chega para comprender, máis ou menos. Entón, eso. Que xa fun mirando vídeos para cando a conseguín. Cando a vin, estaba... Nin siquiera era un sitio onde venderan plantas para comer. O sea, onde podes comprar tomates, pimentos ou berenjenas, por exemplo. Non, tiña un señor, empadrou no mercado, tiña un señor que vendía frutales e vendía flores en general, e tiña ali, no medio das flores, unha planta. E cando a vin, como xa reconocía ben, porque mirín miles de vídeos, e vino ao lonxe e dixo... Non me podo creer o que ten ali. Bueno, pideu unha barbaridade de cartos e dixo, bueno, non creo que lle compre ninguén, voume dar unha volta. E cando volvín de volta se baixar a 4 euros. Mirade como que vos dixo. Non vendía ningún, era a 1 da tarde, ibas levar de volta e xa lle baixar o precio. Resgime tamén, Aí estuve eu un pouco arriesgosa, porque corrín o riesgo de non comprala, pero pareceume moitísimo que me pideu. E entón, despois, collina. Eu iso conseguina en Padrón, no mercado, nunha feira. E aquí Balbina dinos que na feira en Carballo un vendedor de frutales e plantas. Pois o mismo que me pasou a min. Igual hasta é o mismo señor. Quédame lejos, estou en Vigo. Pero mira, María José, pregunta nos sitios onde venden plantas ou no mercadillo que haxa en Vigo, que ha de haber un mercadillo, as persoas que vayan vender ali plantas, pregúntalle se xa poden conseguir, que ao mellor hasta a primavera non xa traen, porque agora, como está fea a planta, non ten nin flores, nin fruto, nin poucas follas, e así, porque está sufrindo o frío do inverno, porque é unha solanácea, necesita calor, necesita horas de sol, agora mesmo está chuchurría, entón os vendedores non fan por vendela porque saben que non van a vender, que está fea, pero na primavera, para a primavera poden xa conseguir. Entón, María José Rodríguez, intenta pedila, e dixirlle, mira, podesme mirar por esta planta, no videiro, ou así, poden xa conseguir, Pregunta na feira, claro. Margarita, hola, Nusca, ti sabes algo do picudo rojo? Porque teño unha palmera e está... creo que ten un insecto ese. Mira, non hai remedio. O que hai é un preventivo. O preventivo sí que deron con el. O picudo rojo, para quen non sepa, que supoño que máis ou menos todo o mundo sabe, é unha especie de cucaracha dun tamaño considerable, ao mellor de 3 ou 4 centímetros, dependendo se é macho ou femia, e se é adulto ou se é junior. Pero é así de grande, tonos color tella, non é rojo, aínda que lle chaman picudo rojo, é como color tella, e ten unhas líneas negras que lle atravesan todo o caparazón. A parte de adiante, a cara, o pico fai unha cousa así. Que malo dibujín. Pero, bueno, que é máis ou menos así, que ten 3 ou 4 rayas negras aquí e ten un piquiño así para diante. Bueno, pois, o picudo sei que ven en algúns barcos de onde ven? De sur de África, pode ser, que é onde o había, onde era nativo. Empezou a aparecer por las Islas Canarias, non tardou nada en chegar á península, empezou a subir a península para arriba. E cando chegou aquí a Galicia, fixo unha desfeita tremenda, porque
Aquí había moitísimas palmeras, de feito era moi común ver palmeras nas casas e así, non? Pero en canto chegou o picudo, cando nos quixemos dar conta de por que morrían as palmeras, e sabíamos que se supo que era do picudo, xa non hubo moito máis que facer que cortar, talar as palmeras. Que fai o picudo? Na parte de arriba de todo da palmera, onde bota as follas todas así, por ali, fai buratiños e pon os seus ovos. Que pasa? Que, como todo cucaracha, é moi produtiva, pon moitísimos ovos e as crías aliméntanse da parte de dentro da palmera. Eses crían outros, crían outros, crían outros, crían outros, e a comunidade aumenta rapidísimo e van como descompoñendo a palmera, e aí críase unha temperatura altísima entre a actividade dos bichos e das larvas e a fermentación que produce o que se estean alimentando da descomposición, vaise descompoñendo aí todo, críase un calor tremendo. Entón a palmera, cando nos damos conta de que as follas están caendo, como lle pasou aquí á amiga non sei quen, Margarita, que cando nos damos conta que están caendo as follas, esa palmera xa está morta. Está morta porque xa ten taladrado unha parte importante, xa está cruñada deses bichos, e o único que queda é cortala. Aquí, o sea, foi unha época, non sei, antes da pandemia debeu de ser así, porque morreran, bueno, miles e miles e miles de palmeras. O tratamento era como hormonal, o tratamento preventivo, porque unha vez que está dentro, curativo non había nada. Pero o preventivo era hormonal. Poñían como unhas caixas con ferormonas. Ferormonas son como un cheiro atrayente para as femias que botan os machos, ou ao contrario, non sei como é, se é que os machos o botan e son atraídos polas femias, ou se son as femias o que o botan para atraer aos machos. E metíanos nunhas caixas, trampa, e entraban aí, e aí se quedaban, porque aí había unha especie de veneno ou que fora, e matábanos así. E conseguiron frenalos bastante, porque tal, pero bueno, se o tes a palmera dañada e lle están caendo as follas, eu penso que xa non ten remedio. De todos os xeitos, non te fíes de min, que non son unha experta. Daquela chamoume moito a atención, leí para ver que era o que estaba pasando, porque me gusta ver que é o que pasa ao meu arredor, pero podese preguntar igualmente a calquera persona experta. A parte que as palmeras normalmente son altísimas, e para chegarlle lá arriba, para botarlle o tratamento ou tratar de limpar a zona que está dañada para quitar os bichos e botarlle un tratamento preventivo ou curativo, imagínate, tens que chamar unha grúa. Eu non sei o que vale chamar unha grúa, pero a mellor, non sei, igual che cobran 200 ou 300 euros por chegar hasta ali, e outros tantos por... É difícil e caro. Así que dá por defuncionada, máis ben. En Ribeira, eu compreina no mercado, no puesto dos frutales. Carai, xa fai tempo. Porque en Ribeira, dixo unha das persoas a que lle compro eu sempre, xa me dixo, no, sí que traemos, ás veces traemos, o que pasa que a xente non sabe o que é e non o leva. O que pasa que nós a traemos co fruto, para poderla enseñar e dicir, mira, sí, este é o fruto e comes e tal. Entón a xente animase a levalo, pero se a xente non sabe o que é, e lle din, pero melón e tal, se non sabes o que é, non ves o que ten e non lle ve a fruta, non é atractiva para comprar. E por iso se vende máis ben na primavera ou no verán. Non sei se conocedes a fruta, vou vos enseñar. Mirad, esta estaría aínda algo verde, ainda ten que madurar. Cando está verde non ten raya ningunha, son frutas que son grandes, chegan a pesar moitísimo máis de medio quilo, e cando vai madurando empeza a botar estas rayiñas color lila, vedes? Pero ainda está verde. Madura estaría xa con este color, fijadesvos, non sei se ve ben, así amarilla ou incluso máis, como tirando a color naranxa, melocotón. Entonces por dentro é como parecido como a melocotón, e está moi rica.
Si a comes verde, que así tamén se pode comer xa, sabe a pepino. Entón, rállalo para ensaladas e así, xa se pode comer tamén, esta vale ben para ensaladas. E se está moi maduriña, sabe a melón, a un melón dulce, a un melón maduriño. Por iso lle chaman pera melón, e tampouco se esforzaron nada de nada en poñerlle o nombre. A que sabe? A pera, é máis a melón. Bueno, pois chamámoslle pera melón. Bueno, tamén lle chaman pepino dulce. Aquí seguro que hai un montón de xente que é de outros países, sobre todo de Sudamérica, que lle chaman pepino dulce tamén. Entón, de todo un pouco con luz. Hasta pronto, te voy a seguir viendo, me retiro, voy al pueblo a traer maíz para mis gallinas. Te felicito por esta alegría que contaste. Unha aperta, moitísimas gracias por estar aquí. A verdad que xa levamos aquí 2 horas, Dios mío, querido, e tamén vou ter que ir indo como pon a miña taza. Hai que ir indo, como di Pupo, meu amigo Pupo. De feito, eu comprei no co fruto, claro, porque é como máis atractiva. Está riquísima, ao menos para min. É como todo. Gustache o pepino? Pois sabe a pepino. E gustache o melón cando a mellor ainda non está un pouquiño verde ou cando está maduro? Pois sabe tamén a melón. O sea, pepino, melón. Sabe así? O que sí, ten moitísima agua. É produtiva hasta a saciedade. Produxe un montón. Pero, bueno, recomendo-vos mirar o meu vídeo e compartilo. Espero que hoxe compartades un montón o vídeo de pepino melón, para que todo o mundo lle colla o gustillo, todo o mundo pregunte nos sitios de comprar plantas e así se animen a traela. Porque se todo o mundo pregunta, ao final traen aqueles o que queren é vender. Pero, claro, vender algo que lle pide unha persona sola, pois non lle cunde. Nin molestarse entre ela, nin ocupar sitio no camión con ela daqui para alá. Pero se lle pide moita xente, pois, sí. A ver, Óscar, hai algún libro da horta que sexa ameno e doado de ler? Eu non teño ningún, Óscar? Seguro que sí que hai, pero eu non teño ningún. Se alguén sabe dun libro que sea ameno e que non me use échale Coca-Cola a tus verduras e verás nunca máis. Non sei que... A ver, chorradas non, chorradas as mínimas. Se alguén sabe dun libro, guai, que teña lunario, que fale... E que sea de zona, claro, porque non é o mismo comprar un libro da horta. Como está preguntando Óscar, eu non sei de onde eres, Óscar, pero falando así gallego, pois ao mellor eres daqui de Galicia, supoño, que tampouco ten por que ser así. Pero... Cando compredes un libro de horta, asegurádevos de que ou teña os 2 hemisferios ben señalados, que é un rollo porque tendes que ler o doble, ou que sexa máis ou menos da zona na que vivides, porque non é o mismo comprar un libro da horta do sur de España que do norte de España. Non, porque aquí é outro clima totalmente diferente. Nin tampouco vale un libro que sea general para o mundo inteiro, porque senón teñen que diferenciar o hemisferio norte do hemisferio sur. Cando no hemisferio norte é verán, no hemisferio sur é inverno. Entón, non pode ser o mismo. Mais non se dan as mesmas cousas. O ciclo é diferente. Entón, un bo libro que sea máis ou menos da vosa zona. Sabes? Entón, se alguén sabe dun libro guai, que o poña tamén aquí, porque a min tamén ao mellor gustaríame... Bueno, eu non compraría sin velo primeiro, sabes? Tería que ler así un pouquiño, porque a min logo me cheira a chorrada as cousas, sabes? Isto de botarlle, non sei, non facer macedonias para botarlle as lechugas, porque así medran, non sei. Bueno, 2 horas, pero moi amenas, estaba riquísima, menos para min, tal... Yolanda, alégrome moito que as 2 horas foran... A min pasanme voando, tamén vos direi. E cando me dou conta é porque xa teño janefes e pis, esa me teño que ir. Así que... Pódense abonar os árboles por encima da terra? Pódese non, débese. Non deberías de facer cova ninguna ao lado dun árbol, porque os árboles... As raíces principales son as gordas, non? Pero as raíces pequeniñas, que son as que de verdad van buscando nutrientes, son moi finiñas, se faz un furado valas a dañar. Botaslle nunha cova aí o fertilizante ou abono, non o recomendo para nada. O sea, cada un fai da súa casa un pandeiro, fai como quer, pero por sentido común
pensade, facer unha cova ao lado dun árbol, solo nun lado do árbol, porque senón terías que facer todo alrededor, unha cova, para lle botar alimento ao árbol, estás dañando todo o de alrededor. Non me ten sentido ningún. Eu sempre abono a de riba, sempre. Abono non fertilizo, eu xa abonar os árboles cando son grandes, teñen as raíces tan extensas que se eles casi se safan en por sí a buscarse a vida solos, pero eu fertilizo, por iso eu vou fertilizar máis ben con líquidos, con lixiviados ou facer, por exemplo, como vos digo, ti colles o compost. O compost ten microorganismos aeróbicos, iso significa que ten microorganismos que necesitan aire para seguir vivindo. Entón, a mellor maneira de fertilizar un árbol con compost, o árbol é este, pensade sempre, este é un truco almendruco, Dios, que ben me ben o plato hoxe. Imaginadevos que este é o tronco do árbol, e que este é a copa, é que este é a copa do árbol, non? Bueno, pois, todo o diámetro que vedes arriba na copa, todo ese diámetro, normalmente é o que ocupa como mínimo as raíces principales do árbol, todas as raíces. Entón, onde vamos a abonar un árbol? Ou fertilizalo ou regalo. Mais ou menos todo o que ocupa a copa arriba, abaixo. Mentalmente facemos o círculo todo que fan as follas arredor e ese é o sitio onde vamos a estenderlle o fertilizante e despois regar por riba. Por que? Porque o compost, xa vos digo, non? Ten microorganismos aeróbicos, iso significa que os bichiños, que son diminutos, minúsculos, microscópicos, que viven no compost e que van a axudarlle ás plantas a ser máis vivas, a curarse mellor, a comer mellor e todo, e a vivir en simbiosis con eses bichos, necesitan aire. O sea, nós podemos enterrar. Ti se colles compost e o enterras moito máis alá de 10 ou 12 centímetros, vas a matar eses microorganismos. É que é unha pena, unha vez que conseguimos unha cousa tan valiosa como é o compost ou o humus de miñocas, non o enterremos, porque vamos a estar matando. Entón, se estamos no verán ou nun tempo de sequía, queremos fertilizar o árbol, non? Toda a zona que está alrededor, vamos a falar outra vez co plato, a zona de arriba do árbol é esta, non? Bueno, pois todo o que ocupa abaixo, iso é o que vamos a humedecer con unha manqueira. Acto seguido, botámoslle toda alrededor un pouquiño de compost ou de humus de miñoca, que eu xa lle boto mollado, pero bueno, botadeslle así por riba. E despois, cunha manqueira, volvedes outra vez a regar, porque a humedad vai a facer que pouco a pouco vai penetrando no substrato todos os beneficios que lle estamos aportando con ese humus. E se regades nos 2 ou 3 días seguintes que lle botades o fertilizante, xa se vai ir colando para baixo. É a mellor maneira de fertilizar un árbol, pouco a pouco. Porque, imaginádevos, aquí un árbol, non? E resulta que fago aquí unha cova que me dixeron que era bo, que eu non sei quen vos dixo que iso era bo. Eu, xa por sentido común, non o faría. Dixeronme que fixera aquí unha cova e que lle botara aquí fertilizante ou abono, non? Xa non falo de enterrarlle aquí merda de vaca ou de cabalo, iso non fagades nunca, queimades o árbol, Bueno, botolle aquí o abono. Vos pensades que o árbol que vai a comer ben? Así, tendo o solo aquí dentro dunha aquela. Ademais, as raíces van a abrasar isto e vai no a mellor hasta incluso é contraproducente, porque o vai a queimar toda esta parte do árbol de arriba, vai a sufrir. Mellor é estenderlo por todo. Mellor é estendelo sempre, vos estendedes todo, o árbol está aquí, regades de vez en cando, pouquinho a pouco vai ir penetrando na terra e vai a chegar o fertilizante aos árboles da mellor maneira posible, que tamén é a boa maneira de plantar, de fertilizar, por exemplo, os repolos ou así. Unhas lechugas non fai falta, ti fertilizas cando as plantas e xa está, porque en 2 meses ou 3 xa tes máis que comida, pero ti plantas un rebolo, un brécolo, unha coliflor, un romanesco ou unha lombarda ou así, que pode botar 4 ou 5 meses ou 6 na terra, pois ao mellor no medio da vida faille falta un segundo fertilizado,
Bueno, pois a maneira de fertilizar con compost ou con humus de miñoca, por exemplo, neste caso, ou tamén podemos aportar de outras cousas, pero é botarlo á de riba, podemos remexer así un pouquiño, pero á de riba e regando. É a mellor maneira. Bueno, miña xentiña, di mamá, a planta do azafrán, onde se compra? Pois, María Souto, no mismo sitio que onde se compran o resto das plantas. Eu teño visto. O que pasa é que teste que fijar, non en todos os sitios hai todas as sementes, porque senón sería unha locura para o vendedor, porque sementes hai miles de millóns. E o que vende compra as que sabe que vai a vender como máis, que non van a estar ali na tienda todo o ano, sino que teñen como máis movimento. Azafrán, bueno, falso azafrán, que o verdadeiro azafrán, o que nace de unhas floriñas pequeniñas que só ten os dous sépalos, que é o que se lle... Ese ten que ser en montes altos para plantalo, na horta non creo eu que se dé. Pero o falso azafrán, que mola tamén un montón, pinta igual, non cheira igual, pero tamén ten olor, pois podelo encontrar en tiendas, Tes que, ao mellor, tes que mirar en varias tiendas ou así, ou preguntar se o poden traer ou así, e encontralo ben. E se non, a través de internet, sempre se encontra. Bueno, pois nada, eu sentiña despedíame aquí, cada un pa a súa trifulca, porque xa son as 7:15 da tarde, levamos aquí 2 horas, que vos parece? Un libro da horta doado e ameno de ler. Óscar, volvo a preguntar polo libro doado, eu, Óscar, non che sei, porque eu non teño, non suelo ler libros da horta. O meu saber ven de tradicións populares, do que aprendín na miña casa cando era pequena, do que me aprende tamén aínda agora miña nai, e do que vexo do que fai a xente, de algúns vídeos tamén que miro, así. O meu saber ben adquirido, non teño ningún libro para seguir, sabes? Os meus apuntes e así, non? Entón non che sei, pero, bueno, se sei de algún libro, hai de tomar boa nota, e para a semana dígovolo, vale, Óscar? Así que se estás por aquí para a semana, ao mellor xa vos digo. Gracias por tus vídeos. Espacio Cris. Saludos desde Valencia. Encantada de saludarche. O tempo pasa rápido. A verdade é que sí que pasa rápido. Extremadouro é apellido. Anda, ves, é case nada, sabe? Non é un... Sabe pronunciar a primeira. Bueno, a ver, se non eres gallego falante, non estás acostumbrados ás X, xa parece que ao mellor que se te atravesa un pouco, pero bueno. Aguriño, que teñades moi boa semana. Miña xetiña, que teñades moi boa semana. Xa sabedes que domingo que ven volvo a estar aquí. Nada, verémonos en pequenos vídeos ao largo da semana. Repito-vos que vou a ter pitos, para vos enseñar pitos para tempo, así que se vedes que poño moitos vídeos de pitos, berrádeme, e nada máis. Eu, como digo sempre, coidádevos, portádevos ben, e sobre todo, sede felices, aprendede a ser felices, e a sonreír. A actitud conta moitísimo. Son saludos, todo o mundo xa despedíndose. Gracias pola tarde, di Yolanda, lo he pasado como se estuviera de charla con amigos. Que guai! Un día, prométovos que quedamos en directo. O sea, en directo, en un bar. Por si vos atrevedes a vir hasta acá ou así. E quedamos en un bar e tomamos un café de verdad. Terei que tomar nota de cantos van a vir ou así, porque senón, claro, se nos juntamos moitos, teño que buscar un bar moito máis grande, pero non estaría mal, eu atreveríame, que se vos parece boa idea, estaría genial, tomar o café de verdad, con vos, en un bar. Eu digo o bar, pero claro, non a todo o mundo lle vai a vir ben a chegarse aquí a Galicia, pero bueno, é unha maneira de vir a darnos unha visita. Bueno, pois nada, xentiña, un bico moi grande, hasta a semana que ven.